Ola a todos os celtistas e a todas as celtistas ao longo do mundo. Benvidos a unha nova emisión en directo do Bar Celeste. É a 1:05 da tarde aquí nos Estados Unidos e en Vigo 7 horas máis. Estamos preparados xa cun programa que ben cargadiño de puntos, cargadiño de goles tamén e cargadiño de convidados que están xa preparados para entrar en directo. Vemos xa tamén no chat a Vicente Javier, por aí que xa está conectado. Se tedes comentarios, pois deixadeos, por suposto, no chat. Bueno, imos falar dunha excelente victoria do Celta que pon o equipo con 46 puntos e pois un chisco máis preto de competicións europeas, como dicimos no título desta emisión en directo do Bar Celeste, e temos a alguén xa preparado, cofundador do bar, o meu amigo Fernando Rodríguez Estévez, que hoxe non é Fernando Rodríguez Estévez, non que simplemente é Conference, Conference. Que tal, Fernando? Todo ben? ¿Qué tal, Antón? Ya ves que me he venido arriba. Un saludo para ti. Hacía poquito que estábamos juntos, pero bueno, otra vez por una buena causa. Y nada, aquí feliz, la verdad, por lo que hemos visto. Bueno, hay que analizar el partido pormenorizadamente porque no todo ha sido pues alegría. Siempre somos muy críticos aquí, pero bueno, todo para bien. Feliz como tú, como todos los celtistas y bueno, esperando a los demás. Dales paso ya. Pois sí, en Vigo está tamén connosco seguidora das Celtas e do Celta, Susi Bugallo, que tal? Hola, Antón, hola, Conference. Buenas. Nada, encantada de estar aquí fora de horario, do horario habitual do bar para comentar esta xornada a metade de semana e esa victoria, eses 3 puntiños. Pois sí, 3 puntiños importantes por como se conseguiron, contra quen e do xeito en que se conseguiron na casa. Disto imos falar tamén, xa está preparada en Madrid. A ela gustalle máis a Europa League e a Conference League. Marta Comesaña, benvida, Marta, que tal? Hola, ¿qué tal, Antón? Hola a todos. Non é que me guste máis, é que estamos en postos de UEFA Europa League, non de Conference. Bueno, a mí tamén me gusta máis, hai que dicilo. Pero bueno, tamén hai que dicir que Claudio onte dixo que estaría moi contento coa Conference. É verdade que, por outro lado, a Conference sería máis sinxela que a UEFA Europa League. Claro, a lo chegar menos máis lonxe, claro. ¿No? Porque tú ya piensas en ganarla, claro. Por suposto. Pero que con dúbida con Claudio. Ninguén. Sí, sí. E tamén en Vigo levaba xa un tempo sen pasarse por aquí por cuestións docentes, por cuestións profesionais, pero hoxe en xoves ás 8 da tarde, pois ten un pequeno oco para achegarse polo Bar Celeste. Jorge Luis Bueno, un dos grandes profesores da Universidade de Vigo, e que ademais, bueno, moitas das persoas que aquí están, prácticamente todas, o coñecen dentro e fora das aulas. Jorge, que tal? Como vai todo? Pois que tal, como estades? A verdade que contento de voltar por aquí. A verdade que tive neste último mes unhas clases de mestrado que son os martes, uns martes de 4 a 6, outros de 6 a 8, bueno, coincidiron tamén coa Semana Santa polo medio, pero bueno, xa vou a derradeira semana que ven, o mércores, neste caso, e xa penso que non vou ter problema de continuar cos bares esta temporada de nada. E ben, contento como vos. Eu penso tamén que imos poder engadir outro trofeo europeo para a súa desaparición, que imos poder engadir a Conference o Intertoto, entón podemos ter 2 títulos europeos que ninguén, como di o meu fillo, son 2 títulos que nin o Madrid nin o Barça teñen, entón, claro, son 2 títulos europeos. Pero bueno, penso que estamos agora mesmo, pois iso, cara arriba, contentos e a ver o que pasa, porque, bueno, vamos a ver, esas competicións europeas sen un fondo de armario bo son complexas, e penso que tamén podemos falar diso, ¿no? De que penso que esta tempada xa podemos estar contentos co que sucede e toca, pues bueno, ser, como decía Fer, un pouquiño tamén críticos e ver que se está a pensar para o que ven e, bueno, ver que pasa si é Europa League, si é Conference League
si é Champions League, que eso é moi difícil. Coñe de Claudio de outro día estivo moi ben, realmente, na ronda de prensa, pero bueno, polo menos contento do que se viu o outro día. E penso que nos últimos partidos, con excepción do Español, penso que estivemos todos contentos co resultado ás veces, co xogo ás veces, co xogo ao resultado, pois este último partido quizáis, ainda con luces e sombras, como di. Pois sí, así é, 3-0 nun partido no que prácticamente ninguén agardaba ese resultado, e para completar este sexteto celeste dende o verdadeiro centro da cidade de Vigo está o poeta, escritor, meu pai Antonio García Teijeiro. Que tal, Antonio? Hola, que tal? Encantado. Como cheira isto a optimismo. A optimismo casi desmesurado. Eu teño diante aquí a clasificación, Osasuna está gañando 1-0, está a 2 puntos do Celta, Mallorca a 2 puntos do Celta, Rayo Vallecano, bueno, ese no creo que gane hoxe. Bueno, que sodes exagerados, Por lo menos que ainda temos posibilidades. Mientras nos dura alegría, que nos dure. Claro, la alegría tamén me dura a min, pero bueno, o próximo domingo imos a Madrid, bueno, non sei, que estou moi satisfeito polo partido outro día, estou moi satisfeito como moveu e planteou a pizarra Claudio Giraldez. Gustoume moitísimo, gustaronme algunhas actuacións individuais moitísimo, pero tamén hubo sombras, evidentemente, porque, bueno, xa falaremos do partido. Contento, pero mesurado con relación ao futuro do Celta. Oxalá cheguemos a Europa, e a min non me importaría xogar a Conference este primeiro ano, sinceramente, porque é moito menos exixente. Probablemente non teñamos nin a directiva se preocupe de facer un equipo competitivo para tres competicións. Sinceramente, isto sigue sendo la muriñada igual, teñolle moitísimo medo a como se raciona. Creo que Marián cambia a cara, pero ao fondo creo que vai ser o mesmo e dame moitísimo medo. Entón, se xogamos a Conference, serei o tipo máis feliz do mundo, evidentemente, porque, sinceramente, creo que polo que estou vendo, polo que vi en outros equipos, e polo que están tropezando, e polo que están funcionando, o Celta, dende logo, non é inferior aos demais. E isto, e teño que recoñecelo encantado, por outra banda, ten unha porcentaxe enorme de mérito Claudio Giraldez. Así que creo, sinceramente, que estamos no bo camiño, pero que non hai que lanzar as campás ao bo. Despois poder xogar a Conference, a mí me encantaría que se xogase a Conference, porque aínda que, como di Jorge, se o Celta gañase, que tampouco é sinxelo, porque está o Chelsea, por exemplo, xogando a Conference este ano, se o Celta gañase, teríamos esos 2 trofeos, pero a Conference non é Intertoto, aínda que Intertoto... Porque había varios campeóns, pero o Toto tampouco era con os equipos que nos tocaron, tampouco era unha cousa tan... Pasa que, claro, había 3 campeóns, creo que eran 3 campeóns. Sí, iso tal. Pero bueno, co Intertoto non hai que exagerar nin para arriba nin para baixo. É o que é. Bueno, pues está aí europeo. Pes no chan, seguir disfrutando dun partido magnífico, con luces e sombras, pero realmente outro día saí moi contento de Balaídos, moi contento. Bueno, comecemos por falar das luces, se vos parece, porque, claro, 3-0, quen agardaba ese 3-0? Evidentemente, o Celta xogou unha grande parte do partido con un xogador máis, pero podemos despois tamén, se queredes, falar desa expulsión que foi importante e que para min foi xusta, ademais. Pero, bueno, podemos falar diso se queredes, pero primeiro falemos das luces, é dicir, algúns apuntes breves de cada un de vos para explicar, ademais de que o Celta xogou con máis durante todo o segundo tempo, como é posible que o Celta conseguise esa victoria tan ampla, realmente en moitos sentidos brillante.
algúns apuntamentos sobre o que fixo ben o Celta para gañar este partido. Non sei, se queredes comezo eu. Sí. A mí pareceme que unha das cousas máis importantes que fixemos outro día e que non pasou moitas veces nestes últimos partidos é ter o control do balón, ter o control do xogo. Foi un dos poucos partidos onde prácticamente se xugou o 80% do tempo sempre atacando no campo de Villarreal. Sempre. Tiveron moi poucas ocasións, o Villarreal estivo para min descoñecido, foi un equipo que non plantexou grandes cousas, e nós, pois, incluso no momento onde estaban todos os xogadores, fomos os donos da pelota, o adversario estivo moi impreciso, esperando, cedendo terreo, agardando a facer pois, un roubo nunha zona así un pouco comprometida para poder facer unha contra, pero penso que unha das luces máis importantes foi iso, que tivemos o control do partido e que non deu sensación en ningún momento, nin a primeira parte nin a segunda, de que íamos perder ese control. Se engadimos iso ao botino que tivo, como dixo Antonio antes, Claudio Giraldez, agora de ler o partido, pois penso que esas foron os dous piares principais, no, do noso bo facer o outro día. Control do xogo e saber moi ben ler o que pasaba en todo o momento e un Villarreal pues, que non xogou prácticamente casi nada. Sí, yo coincido con eso. A mí me decepcionó muchísimo el Villarreal y además salió replegado de inicio. Yo creo que aprendió un poco la lección de la ida y lo dijo ya Marcelo en rueda de prensa, que iban a ser más precavidos. Lo que pasa es que normalmente el Celta tiene problemas con esos equipos precavidos y esta vez no los tuvo. Esta vez fue capaz de, con un equipo muy echado atrás, fue capaz de crear peligro de verdad, porque eso no lo consigue muchas veces. Esa fue una de las luces por las que preguntabas, Antón. El hecho de con un equipo replegadito y muy, muy prudente, o sea, como dice Jorge, totalmente irreconocible, un equipo como el Villarreal que te salga así a jugar. Y el Celta fue capaz de crear menos en la primera mitad, mucho más en la segunda, pero fue capaz. Yo diría que esa fue una de las claves. Luego hablaremos de las sombras tamén. Eu estou de acordo co que se dixo, pero teño que dicir que o Celta a min nesa parte principal do partido non me gustou. Non me gustou porque eu creo que Marcelino era consciente de que o partido de ida fora de ida e volta, con moitos goles, con demasiada apertura. Eu vi un Villarreal outro día defendendo un bloque baixo, como se di agora, non? Houve un momento que non parecía o Villarreal de sempre. Creo que saíron a nadar e guardar a roupa, non? Así claramente. Porque a verdade é que nun principio o Celta movía balón, pero sin moito sentido, con moi pouca profundidade. Non sabía moito que facer. Iso ven a demostrar que os equipos que se lle pechan un pouco, aínda que sexa o Villarreal que non sabe nin pecharse, non llevan ben ao noso equipo. E dicía Fernando que na primeira parte, que na segunda era distinto, pero na segunda parte es que o Villarreal non foi o mesmo. Na segunda parte o Villarreal intentou, durante un tempo al principio, abrir un pouco máis as liñas, e iso tamén o pagou caro, porque o Celta nese sentido machaca. Entón eu creo que esa foi a chave de todo isto, acertar puntualmente en meter os goles e a luces era pues, todo un pouco o que dixestes, non? Había moita mentalización, ademais, de non perder o balón, non? Era moi importante ter o balón, aínda que amasásemos o balón dunha maneira pouco productiva cada diante, non perdelo, e iso creo que se conseguiu, porque o Villarreal ten xogadores moi finos, moi rápidos e con moita calidade. E entón, se nos roubaban un balón o perdíamos de maneira máis estúpida, como pasa moitas veces, estábamos perdidos. Entón, bueno, non hubo moita lucidez en principio, pero tamén hubo moita seguridade. E eu creo que aí estivo. Esperar un momento oportuno para meter o primer gol. Un primer gol que tamén, bueno, logo se falará moi ben, supoño, que todo ten que ver, ao final, despois, todo que ver de xogar dentro do minuto 36 con un xogador máis. Non, pero non é disculpa, Non é disculpa que todos os equipos pasan por iso, e ao final hai que entendelo, pero bueno, eu estou de acordo con iso, pero cando seguen
cando nos defenden en bloque baixo temos problemas para penetrar. Marta, Susi, algo máis que engadir sobre a vosa lectura do partido? Non, de acordo con que falaron os demais. Eu o que vin é que se perderon menos balóns que se perden normalmente. Tivo moitos balóns divididos que normalmente que se perden o 95%, por dicir, e onde iso non pasou tanto. E se presionou moito, polo menos máis que noutros partidos. Eu os vin con maior presión cando o rival tiña o balón. E iso dificultoulle moito a vida ao Villarreal. Tamén porque o Villarreal supoño que viña con moitos trocos, imagino, porque como tiña tantos partidos seguidos, porque xogou o domingo, xogaba onte, e volve a xogar o domingo porque tiña un partido atrasado, non, co Español, pois eu penso que tentou, pois eso, para non esgotar moitos xogadores, facer uns trocos que non lle saíron nada ben, a verdade. Eu non sei se o que buscaba era iso ou que, pero non estamos acostumados a ver un Villarreal como o que saiu onte en Balaídos. E logo, sumado a expulsión no minuto 35 por aí, pois claro, iso marcou que irás que non o partido. Pero é verdade o que din Jorge, que nunca se tivo a sensación de que ese partido se ia perder. Nin siquiera facendo as celtadas que se fan habitualmente. No, pois claro, eu empecé a tremer con o 2-0 que houvese un erro porque os que se relaxaran un pouco e tal, non? Sí, claro. Sí, pero bueno, é así. Pero non, a verdade é que estiveron enchufados en todo o tempo. Sí. Bueno, un pouco máis que engadir. Sí, penso que nese sentido non hai tanto que engadir, pero a min gustaría máis dicir que a min gustou moito como o Celta moveu o balón, porque eu pensaba, sobre todo, que se o Villarreal ia botarse un pouco atrás, que non ia salir tan de cara, tanto ao ataque, era importante facer máis ancho o terreo de xogo, e o Celta fixo iso moi ben, nalgúns ataques posicionais, con rapidez, sobre todo na segunda metade, porque claro, había máis espazos ao xogar contra un menos, pero mesmo na primeira metade o Celta quixo mover o balón e abrir o campo. Penso que iso foi importante para min unha chave desta. E ao fío do que dis, creo que aí Marcos Alonso fixo un par de cambios de orientación, como se chama ahora, impresionante. E sobre todo na segunda parte Ilais Moriba fixo algúns pases de uns cambios de orientación de auténtico crack de fútbol, É dicir, momentos que daba gusto ver como voaba ese balón para chegar a ese espazo onde iba a chegar o compañeiro de Moriba para coller o balón. Impresionantes. Creo que é un bo apuntamento, Antón. Bueno, pois para min iso foi importante. Despois, por suposto, está esa xogada final da primeira metade. Veí que é expulsado cun cartón vermello directo. Cando eu vin a xogada originalmente, pois pareceume unha entrada dura, pero non pensaba que ia sair do peto do árbitro que era Alberola Rojas o cartón vermello, pero saiu e, bueno, despois vendo a xogada, a min pareceme que o árbitro acerta. Como vistes vos esa xogada? Un pouco exagerado o cartón vermello ou xusto para vos? A mí pillábame un pouco lonxe porque dende marcador collame do outro lado do campo. A priori, unha entrada por detrás, eu pensei dende o principio que era xusto o cartón vermello. Sí que desas xogadas que pensaba, bueno, teño que vela pasada de novo por televisión porque pilloume un poquinho lonxe, pero eu penso que foi acertado. Quizás puido quedar nun cartón amarelo, pero creo que foi unha entrada dura, inda que non fora o último defensor, o feito de que fora unha entrada por detrás, eu creo que hombre, por detrás exactamente no es. O sea, yo creo que la roja se la saca más que bueno, por ser lo último, porque considera que último. Claro, y porque Alonso se planta prácticamente solo delante del portero, más que. Y yo realmente me sorprendí, o sea, yo realmente cuando veo al árbitro sacar la tarjeta sin ninguna duda, la saca, vamos, sin dudar. Me quedé bastante alucinado. O sea, yo contaba con una amarilla y poco más, la verdad. Porque tampoco hay, o sea, no hay. El árbitro estaba preso la jugada. Sí, y tampoco hay lesión, creo. O sea, Alfonso no se lesionó ni estaba, nada.
Sí, o que pasa que eu penso que estamos tan acostumados a unhas arbitraxes nos últimos tempos onde pasan cousas moitísimo peores que as que vimos ese día e que non non se pitan ou cando se pitan sacas unha amarela que non é para nada, non? E tivemos moitos casos recentes de xogadas moi semellantes e con posibilidades incluso de mancar moito máis os xogadores. Entón, penso que estamos xa acostumados a que non se fagan as cousas ben, que cando alguén pois, saca un cartón vermello que é riguroso, pero que se pode sacar sen ningún problema, claro, os que non se sacaron nos últimos 4, 5, 6 partidos, pois pensas que bueno, que o mellor non podría telo sacado. Pero o problema é o contrario, que o mellor o que se debería ter sacado son os moitos cartóns vermellos que non se sacaron nos partidos anteriores, non? Sí, Entón, sí, rigurosa, correcto, pero realmente que, bueno, se pode sacar e eu penso que non dubidou e tampouco lle chamaron de arriba para decir, oye, mira, que te excedes, non? Pues, No, É que eu seguramente... pensaba que ian chamalo. Eu cando vin que sacaba o cartón vermello pensei, van chamalo, van dicir... Hombre, a ver, revisar, seguro que lo revisó el VAR, ¿eh? Lo que pasa es que le dijo que ok, que estaba bien. No, Claro, revisar claro, teñen que sí, revisar, porque é vermello rigurosa, directo, pero claro. que ok. Eu penso que non é tanto como a entrada como que considerou que era o último defensor. Exacto. E tampouco sei se está tan claro ese último, porque viña un por o lado esquerdo que podería chegar, non sei, non se sabe. Soy destas xogadas así que non sei, dan pero... dúbidas. Hombre, se quedaba bastante solo, ¿eh? Se quedaba É bastante verdade solo. tamén que o xogador do Villarreal tampouco protestou moito. No. Veí non protestou. Eu cando vin O a que xogar tardou en despois... sair do campo, pero protestar... Eso non. sí, Tardou pero pouco protestar porque non sempre protestou. agardan a ver se o VAR chama e tal e cual, non? Pero eu penso que hai dúas razóns polas cales saca o cartón vermello. Podemos estar de acordo ou non, pero eu diría que as dúas razóns son a entrada é dura, iso para empezar, non? Penso que non era exactamente o derradeiro defensor, pero tampouco estaba moi claro se o outro defensor podía chegar ou non, etc. Claro. Pero penso que máis que por iso o cartón é porque a entrada é dura e non ten posibilidade ningunha de xogar o balón. De xogar o balón. Entón, vai o xogador directamente, non pode chegar ao balón porque non ten unha perna biónica, entón, pois, cartón vermello. Podería quedar en amarelo? Sí, pero eu penso que neste caso, e non é porque sexa unha xogada a favor do Celta, pero penso que non o xogador BI non vai o balón en ningún intre, porque lle gañaron completamente a posición, o balón está lonxe, e el, pois, para que o xogador do Celta, que foi Alfon, non? Foi Alfon. Pois non puidese avanzar, derríbao, e a entrada é bastante dura. Non exactamente por detrás, pero sí dende o lado. Bueno, non vexo como un cartón vermello que o árbitro ve claramente dende a súa posición o VAR Celeste non. O VAR pode chamalo. O VAR Ayer foi Celeste. O VAR Celeste sería moito mellor. Ayer foi Celeste el VAR. Onte foi bastante celeste. Claro. Pero bueno, eu penso que esa foi a razón. Bueno, hai quen pensa que é xusto, hai quen pensa que é inxusto. Denis Suárez, por exemplo, pensou que era inxusto. Bueno, o que está claro que iso cambia o partido en moitos sentidos, pero non só o partido cambia, penso eu, por esa expulsión, que sí, pero tamén porque o Celta marca o primeiro gol no momento xusto, non? O remate da primeira metade, un Villarreal que pode chegar ao descanso con 0-0, aunque con un xogador menos, pero de repente chega con un xogador menos perdendo un 0. Entón, realmente foi un partido no que nese sentido todas as cousas saíron moi ben para o Celta, e despois o Celta tamén soubo pois xestionar esa vantaxe que no caso do Barcelona, do partido de Montjuïc, pois non foi o caso. Como vedes a segunda metade? Dicir, que fixo ben o Celta na segunda metade, e despois, se queredes, podemos falar de algunhas sombras que tamén houbo, algunhas no partido. Porque, claro, a segunda metade coincide un Celta arriba no marcador e tamén cun Celta que xogaba con 11 contra 10. Bueno, antes de nada, dou a miña opinión sobre a xogada. Eu creo que o que di Antón ten razón, que é porque se desentende do balón, non ten posibilidades ningunhas e comete a falta, non? Pero, por outra parte, teño que dicir sinceramente que se non se produce iso, Alfon marcha só. Alfon se marcha só directamente.
porque ainda que decía Marta, e é certo, eu tamén o vin, que levaba un xogador á esquerda, a súa esquerda do Villarreal, é certo que ele iba xa como unha moto directamente a Sí. tal. Entón, vamos, pode parecer rigurosa desde algún punto de vista, pero a mí me parece que injusta, dende logo non é. E así que, bueno, vendo a situación e tal, pois teño que dicir iso. Con relación xa a pregunta, engado que na segunda parte, lóxicamente, Villarreal ven moi canso. Villarreal ven de xogar o domingo, además un partido moi complicado, que foi, non sei se prexudicado, pero polo menos tivo moitos problemas. Tres goles anulados. Estaban quentiños, xa viñan quentiños. Por milímetros, ademais, non? Despois veñen aquí un mércores e creo que teñen que xogar a fin de semana o partido contra o Español. Creo que ese é o partido que lle queda, que si gañan se poñen con 55 puntos. Bueno, afastan un pouco a Betis, non? Que bueno, que tamén ten... En definitiva, que para min esta segunda parte do Celta foi un pouco o peso do que vai diante, do que vai seguindo o seu patrón tal como o concebía o adestrador, ademais unha segunda parte onde o Villarreal intenta estirarse un pouco, porque lóxicamente con 1-0 non iban a ningures, e o Celta aproveita a situación. E aproveita a situación, e teño que dicir claramente que aí se viu que os cambios de Claudio Giralde foron claves. Para min, Claudio estuvo brillantísimo neste partido. Ia preguntarvos polos cambios, sí. Sí, non, bueno, pois me adianto, porque para min foi unha clave, unha chave de todo isto, non? Dicir, a min, con superioridade, con certos espacios, Ilais Moriba estuvo fantástico. E iso foi moi importante, porque abriu campo, cambiou. E entonces, logo a entrada de Iago foi fantástica tamén. Iago, para min, o tempo que estivo moi ben, estivo moi intelixente, bueno, estivo en plan Iago, non? Entonces, os cambios, e logo a defensa tamén, importantísimo, que sacase a Joel, porque Joel Lago, que sin que o fixese mal, a veces non é capaz de conterse, ten unha agresividade exagerada, caeulle unha tarxeta que non tiña, e a verdade é que era un problema. Non tiña por que facer aquela falta, porque sobraba, pero era un problema. Entón, a min... Le llamó la atención Iago, que tiene narices. ¿Perdón? Que Iago le llamó la atención a Joel. Sí, bueno. Bueno, hubo un momento na televisión viuse que o árbitro falou con Iago e Iago fala con dos xogadores do Celta dicindo tranquilo. Exercer de capitán como un capitán ten que facer, non? Iso lin, pero o raro é que un árbitro faga iso, di moito en favor diso, do árbitro que diga iso, sabendo que un rapaz non é capaz de cometer unha barbaridade, está de alguma maneira intentando que non faga unha estupidez, porque o vai ter que votar, non? Entón, aí enseguida deuse contra tal. E fixo moi interesante meter a Javi Rodríguez nese momento. Estivo moito máis seguro Carlos Domínguez, porque Carlos Domínguez estuvo francamente ben outro día, hai que dicir as cousas, porque aquí somos como somos, pero dicimos as cousas que como as vemos, non? E tal, non imos con algo xa en riba para tirar a dar contra ese xogador e quitarlle mérito. Non, Carlos non me gustou nada o día español, non me gustou mal outros partidos, pero onde estivo francamente ben. Entón, bueno, pues as claves estiveron para min un pouco por aí, seguir mantendo o mismo ritmo de xogo, eles se abren, hai máis ocos, maiores espacios, maior movimento, bueno, aproveito para decir que Borja Iglesias sigue sendo un tipo absolutamente necesario. Como descarga os xogadores, que pouco ve a xente as súas descargas. Bueno, deulle un gol prácticamente cantado a Fer no primeiro tempo, pero independentemente, que dá gusto como traballa, como corre, como se vacía. Que hai que ver todo. Es decir, os dianteiros non só son goles, sino goles que se producen. E é moi importante aí. E logo, cando chega o momento do cambio, perfecto tamén. Es decir, Claudio un 10, sinceramente, para min, no partido de onte.
cousas destacadas da segunda metade os demais? A ver, yo creo que el Celta ataca mejor y es más preciso. Luego hablaremos de las sombras, que las hay sobre todo en la primera parte. Pero en la segunda parte el Celta es mucho más activo, más preciso y evidentemente la entrada de Lais Moriba mejora al equipo. Suele ser Pero un Fer, encuentro- tamén é máis Sí. preciso porque porque o Villarreal estírase un pouco. Sí, No bueno, pero primeiro es que equipo defenderon demasiado atrás el que non parecía o Villarreal se estira Villarreal. básicamente cuando entra Dani Parejo y algún otro jugador. O sea, el Villarreal empieza a jugar al fútbol cuando entra Dani Parejo, Xogar básicamente. ao fútbol O sea, sí, pero outra cosa é xogar ao pero- fútbol e estirarse en Sí, busca sí. de cazar algo. Pero Pero- bueno, que moi ben, que sí, que é así, o fútbol é así. Y luego hay otra cosa, el Celta haciendo todo lo bien que lo hizo, se encuentra con un equipo que está peleando por la Champions y que ayer defendió mal todo el partido, con 10 y con 11, defendió muy mal el Villarreal. Entonces, claro, es una de las sorpresas que yo me llevé ayer. O sea, Porque non evidentemente- saben defender. O Villarreal é un equipo que non Claro. sabe defender. No, pero es No, e terrible. o sea, era un equipo extraño, tiña moitos Sí, sí, trocos. pero- Os comentaristas de Dazón Sí, sí. estaban falando que non entendían moito ben a alineación pero aun siendo que extraño, tiña sacado o Marcelino. defendieron como defiende un equipo que se está jugando la permanencia. O sea, ese fue el nivel del Villarreal. Entonces, claro, Por eso. pero hay que saber atacar como atacó el Celta, porque aunque defienda mal un equipo, si el otro equipo tampoco es. Digamos, Sí, porque pero- además ese gol que falla Fer Pero López atacou en ten moito que ver superioridade. co Hai defensa que do dicilo Villarreal. todo, que o Celta atacou en superioridade. Tamén iso, os partidos se van cansando. pero es que xogadores. pero insisto, con 11 jugadores el Villarreal estaba defendiendo mal. No, también, pero y xa sí, pero digo despois, na segunda parte. Que sí, estábamos bueno, falando. evidentemente ahí se nota el cansancio. Claro, Fixádevos que o Villarreal leva 45 goles en contra, dentro dos 6 primeiros e con moitísimo o máis goleado, Iso Claro. indica. sí, sí, Iso pues- que quería, eu creo que quería cortar onte Marcelino, porque sabía que en un ida e volta o Celta lle podía crear muchísimos Y problemas. muy bien el Celta, lo que decías tú, Antonio, con esos cambios de sentido de una banda para otra. Y ahí fue donde realmente lo hizo muy bien el Celta, porque el Villarreal ahí tampoco lo detectó, porque lo hicimos más de una vez y más de dos. Y eso el Villarreal tampoco lo vio. Entonces, claro, por eso digo que ahí estuvimos muy bien frente a un equipo que, bueno, ahora con esos datos que das ya no me sorprende tanto, ¿no? Haber visto ayer esa mala defensa. Se encajaron tantos goles, pues por algo es. Claro. É que coincidiron moitas cousas. Eu penso que o mellor que comezamos a facer na segunda parte realmente comezou na primeira, porque ao final da primeira estábamos como case sempre, ¿no? Dominamos o balón, temos ocasións, pero non entra. Se ti vas cun 0-0 descanso, tes a sensación de que está a pasar o de sempre, pero consigues marcar moi perto do descanso, entón xa tes esa idea. E logo o que decides, ¿no? Que penso que onte tamén coincidiu que ás veces sempre pois temos a opinión de que algúns cambios están mellor que outros, pero que onte foi un 10 absoluto en canto a como os cambios, e tamén coincidiu que Moriba tivo un deses partidos espectaculares, que moitas veces ten, pero que non ten continuidade. Se conseguise ter esa continuidade sempre, claro, era un xugadorazo fantástico. Entón, claro, tamén coincidiu iso. Saca a Moriba no mellor momento, consigue que o resto dos cambios tamén funcione ben, todo iso dalle unha frescura e unha capacidade de ler o xogo moi ben, que claro, logo senda por riba, cando entra Aspas, a xente decía, bueno, xa Aspas vai sair para marcar o seu penalti de sempre. Bueno, é verdade que marcou o seu penalti de sempre. O xogo ben tirado outra vez. Claro, ben tirado, pero o xogo que fixo antes tivo o que dice. Bueno, era que tirou dos medio campo, se chega a entrar, se cae o salto. Bueno, non foi dentro do medio campo, pero Bueno, pero... Iso foi magistral, Ese tiro foi magistral. Mbappé, falamos diso 4 meses. Pero a parada, pero se cae o campo, Cae o campo. Onte cae o campo de Balaídos. Es que dispara sin ver a la portería, Sin ver a portería, sí. Ahora, paradón que fai o porteiro tamén é de luxo, Sí. Foi ben, que despois se felicitaron os dous aí. Sí, foi felicitalo, antes cando se sacaba o córner, ademais. Sí. Moi ben dos que dous. foi realmente un paradón espectacular entre o mellor do Villarreal Junior, sen ninguna dúbida, non? Porque
fixo algunhas paradas importantes, especialmente esa, pero non é a única, porque No, Celta no. rematou Foi a moito a única. porta neste O partido. tiro, o cañonazo extraordinario de Ilais Moriba, Mm. vaya cañonazo como saiu ese balón, Sacou unha man aí E bárbara. botou unha man impresionante. Que ayer le preguntaba a mis compañeros de grada si Moriba había marcado algún gol con el Celta, porque no sé si marcó No. algún gol, pero No. claro, es que ya lo está mereciendo, porque en Mallorca también Está estuvo a agafado. punto, ayer también, contra el Barcelona también, aquí en Balaídos, bueno, o sea, lleva intentándolo mucho No, tiempo. él se ve que quere marcar, porque Sí, onte sí. cando fallou as dous que tivo, Sí, sí. fixo así como Ya. non o podo creer, non, penso que ele está desexando marcar. Mm. Sí. Tamén o partido deixou claro, bueno, non sei se me trabo con isto, pero penso que o partido deixou claro que Iago Aspas pode sair na segunda metade e revolucionar as cousas, que pode sair de cara a Fer López sen ningún problema, despois Iago Aspas pois entrar na segunda metade e en 20 minutos pois facer cousas moi interesantes, non? Quero dicir que non hai por que sempre sacar a Iago de cara, pode sair Fer López e despois Iago Aspas revolucionando na segunda metade. Como dice Vicente Javier, Iago Aspas é un xenio. E aínda que estea mal, pasen os anos, e teña cousas que hai que darlle un tirón de orellas, é un xenio. E sempre pode del, cando está el no campo, normalmente pasan cosas. Non sei que cosas, pero pasan cosas. A veces son negativas, pero la maioría das veces son positivas. Eu sempre que está o noso mago de Merlín aí de Moaña, si digo, a ver que va a pasar, a ver que vai facer. E iso é maravilloso, a verdade. Chema di que o porteiro do Villarreal non é nada bo, que se están pensando en Conde, pero realmente o partido de onte, a pesar dese 3-0, fixo un verdadeiro partidón. É que Bueno, antes xogaba Conde, eu non sei que pasou, se mancou e por iso está xogando o outro, ou que porque o Conde sí que, bueno, non sei me parece bon, pero o Conde é moi bo porteiro, por lo menos os partidos que vin el, o da primeira o do 4-3, fixo un partidazo. Eu vinlle moitas paradas noutros partidos moi boas, non sei se mancou ou que, e agora está xogando ou que pasou, pero non sei, Conde moi bo. Pero de todas formas, eu creo que non se lle pode poñer o porteiro nin pero. Non, nada, non, para nada, xogou moi ben tamén. Non, digo porque o que decía Antón, creo que era que decía No, Antón. porque hai aquí un comentario dun ouvinte de Chema que di que o porteiro do Villarreal é malísimo, que xogou contra o Celta de Milagro e que xa están a pensar en Conde. Bueno, vale, con iso di todo, parece que tampouco lle gusta a Conde. Eu non poño en dúbida esas palabras. Eu que podo dicir que vin onte, vin un porteiro francamente interesante, que fixo un partido, desde mi punto de vista, excepcional. Non puido facer nada nos goles, porque no primeiro foi a porta baleira, no segundo fusilárono, e no terceiro foi un penalti. Claro. Por certo, comeza a volver a tirar ben os penaltis Iago Aspas. Bueno, xa leva un tempo. Porque ahora hace una mini paradiña que le está dando la vida. O sea, y los mete todos ahora. Antes no lo hacía. Eu pensaba, como están os dous no campo, quen vai tirar os penaltis? Marcos ou Iago? O balao díxome, Iago seguro. Claro. Onde está el, collo o balón e xa se acabou. Sí, claro. Esta xerarquía celtista de tempo no equipo, claro. Os tira moi ben. A verdade que os está tirando moi ben outra vez. Antes non me daba seguridade ninguna. Bueno, Susi, que non te ollo, Susi. Porque hablas todo el rato, Antonio. ¿Cómo le vas a oír? No. Estuvimos a escoitar. É que onte o partido para min trouxo boas noticias. Todo foron boas noticias da segunda metade, sobre todo, porque falaba desde de Iago o tempo que estivo fixo espectacular. Segue a ser un xogador importante, pero xa non é imprescindible, xa non sufrimos desa Iago dependencia que viñamos a padecer todo este tempo atrás. Eso son moi boas noticias, que un xogador como a Iago poda sair na segunda metade, facer un partido fantástico, pero sen a necesidade de que saia de cara. Boas noticias, o partido de Moriba, que xa
amosou contra Barcelona que empezaba a estar nesa trayectoria ascendente de novo, partidazo de Moriba, estabades a comentar sobre o porteiro do Villarreal, que se non é por el, o partido non acabaría 4-5, 6-0. Que estivo na súa man evitar goles moi claros. Así que con todos os meus respetos aos comentarios dos ouvintes, eu penso que non sei se é un bo porteiro ou non o é, pero creo que fixo un boísimo papel onte. Estabades a falar tamén dos cambios de Claudio, totalmente de acordo, creo que un 10, tanto polo momento de facer os cambios como polos cambios en sí. Eu coincidín con el cando vin que entrou Carreira e cambiou non sei se eu quitaría a Hugo Álvarez e deixaría a Mingueza no campo, pero sí que a min tranquilizoume que por esa banda de Mingueza o pouquiño perigo que creaba o Villarreal entraba por aí, como ven a pasar habitualmente, por desgracia, e creo que atinou co cambio de banda e coa entrada de Carreira e co resto de cambios. Creo que Hugo Álvarez tiña unha tarxeta, ¿no? Teña cartón amarelo, tamén. Viña de moito tempo parado. Eu creo que por iso non xogou o partido inteiro tampouco, non? Pero los cambios de Claudio son muy inteligentes porque él no duda, por ejemplo, si sacan una amarilla en un partido en la primera parte contra un equipo que tiene uno menos, no lo duda y saca a ese jugador en el descanso porque no quiere arriesgarse lo más mínimo. O sea, eso no hay muchos entrenadores, o por lo menos hasta ahora, en el Celta no había ningún entrenador que hiciera semejantes movimientos. Esperaba al típico minuto 60 y hacía los movimientos clásicos. No, Claudio no se la juega. Dice, no, a ver, o sea, es como que quiere tener todo muy amarrado y tiene razón, porque yo creo que el árbitro un poquito nos cobró la roja en la segunda parte, un poco, ¿eh? O sea, digamos que le salieron las tarjetas un poquito más rápido que en la primera parte. Y claro, al final la ley de la compensación, por mucha mejora que hagamos y por mucho VAR que haya, psicológicamente los árbitros siempre tienden a compensar, ¿no? Yo estaba temiendo que la cosa fuese a mayores, ¿no? Y luego, bueno, quería hablar un poco de lo que decía Antonio antes del Villarreal. Realmente los ataques del Villarreal fueron prácticamente todos individuales. O sea, yo no recuerdo una jugada coral del Villarreal en ataque. O sea, eran todos pues balones a un jugador atacante, cogía el balón, se regateaba a 3 o a 4 y llegaba al final. O sea, eran todo como arreones, pero sin realmente un patrón de juego para atacar, ¿no? Entonces, fue el peligro que le creó al Celta Villarreal, prácticamente con jugadas individuales, no colectivas del equipo de Marcelino. Falábamos antes de sombras, hai un par de preguntas por aí que quero trasladarvos, pero primeiro falemos desas sombras, que foi quizá a parte menos positiva dunha victoria brillante do Celta e deses 3 puntos que colocan o equipo con 46 no 7º posto a falta de só 15 puntos por xogarse. Falemos brevemente das sombras e despois un par de preguntas que teño por aquí. Eu sombras vin poucas. A verdad. Sí, hacía mucho sol ayer, te lo puedo decir. Sí. Non, é que, por exemplo, no descanso, nós que temos o grupo este do Celta, eu foi unha primeira que falei, pois están xogando bastante ben, boa primeira parte, e xa saiu Fernando, están dormidos, non sei no, que. Ahora, no adelantes mi discurso, que ahora lo voy a decir, Marta, no adelantes. Eu non os vin, non sei, polo menos non tan dormidos como habitualmente saen os partidos, porque o problema que ten moitas veces o Celta é que non saen enchufados os partidos, e por iso sempre empezan os partidos perdendo 0-1, non? Ou 1-0. Entón, despois ten que remontar e tal, e todo. Bueno, sempre se sufre moito. Eu vin que o partido estaba controlado desde o inicio, que se poden facer as cousas mellor. Sempre se poden facer as cousas mellor, pero creo que pouco máis se lle pode pedir un equipo onte como o Celta que xogaba contra un equipo que está loitando pola Champions. Independentemente de que xogase con un 11 raro ou que se quedase con 10 no minuto 35. Nos primeiros 35 minutos penso que o Celta tamén controlou o partido ben. E o Villarreal apenas tivo peligro, non? Na área do Celta. E o Celta no minuto 35 xa tiña tirado 2 veces a porta e bastante claras. A de Fer López, que sacou debaixo dos paus un defensa do Villarreal, e outra de Marcos, que se foi fora por pouco. Entón, bueno, que, a ver, Mingueza estaba a dormir, sí, iso seguro, pero todo o partido.
Que hai cousas a mellorar sempre, pero en xeral eu vi un partido bastante bo, tanto na primeira parte como na segunda. Mellor a segunda, claro, pero por mi parte poucas sombras, vamos. Hai quen fala no chat, por certo, que quizáis unha das sombras pode ser Mingueza, que non tivo un bo partido. Claro, Mingueza non, é verdade, non estaba, onte non estaba. Sí, en eso estou de acordo tamén. Penso que Eu tamén. Sí, foi un día bastante pobre, pero bueno, Mingueza ás veces é o que ten, non? É un xogador que é capaz de aportar o mellor e de facer un partido extraordinario e logo enganchar con outro partido pois un pouco tamén sen moita continuidade. Pero xusto onte non estivo fino. Tamén é verdade que non causou os problemas que adoita causar cando non está fino. É dicir, onte podo darse o luxo de non estar fino porque todo o resto do equipo estaba máis atento, non? Entón, bueno, notouse que quizás podamos, pois eso, personalizar un pouco unha das sombras principais en él. Sí, bueno, para min a única sombra é que nos segue costando moitísimo penetrar como se di, en bloque baixo, non? Cando un equipo nos pon atrás, nos desconcerta e movemos o balón, sí, pero moi lento, sin moitas ideas, a verdade, porque nos falta ese medio centro ofensivo que ás veces non aparece, non? Entón, para min foi a única sombra ese mover balón, porque fixadevos cando meteu o Celta o gol, debeu de ser, eu non vin, pero ao final, minuto 40 e tantos, non? Sí, 44 prácticamente. Sí. O sea, 45 minutos cun Villarreal bastante non, moi vulgar, e o que nos costaba meter un gol. O que nos costa meter un gol, o que nos costa ás veces tirar... Pero, Antonio, non pensas que hubo máis paciencia de todos os xeitos, porque sí que se tocou máis o balón dun lado a outro, tentando abrir o campo. Sí que hubo, pero non se definía. En canto se achegabas á área, aparte da que dixo Marta, que non foi exactamente debaixo dos paus, sino que foi diante do porteiro. Sí, pero bueno, cando xa era... Bueno, pero ia entrar. Non entraba porque estaba o porteiro detrás. Eu penso que sí que entraba. Non, estaba detrás o porteiro. Eu, de feito, pensei que fora o porteiro que emparara. Logo, cando vin na casa... Pero, bueno, independentemente diso e tal e cual, eu creo que, francamente, para mí foi un pouco... a pequena sombra, non? Por decir algo, decir, se estamos machacando o balón, movendo o balón, non hai forma humana de que eso se traduza en superioridade. Para min eso, e evidentemente sí, estou de acordo, Mingueza non estuvo nada ben. En ataque, dende logo, penoso, decir, perdeu máis balóns que nunca, decir, unha cousa increíble, pasaba o balón ao contrario, tomaba a peor decisión. Bueno, sinceramente, digamos que iso foi, pero bueno, conseguimos algo moi importante, que sacar adiante un partido. Solamente se acalou. Estou vendo a clasificación e que curioso, os dous equipos que están quinto e sexto, Villarreal e Betis, teñen o golaveraxe perdido con Celta. Correcto. Ayer lo comentábamos en la grada, ¿eh? Sí. Eso digo como curiosidade, ¿no? Sí. Bueno, non imos chegar aos 50, non sei, aos 50 e tantos, a 52 puntos do Villarreal si o Villarreal gaña o partido que lle queda, en fin, non sei. Pero quero decir que é curioso, ¿no? Que é curioso que Villarreal e Betis, quinto e sexto respectivamente, teñen o golaveraxe perdido co Celta. Por que é iso? Pois precisamente porque son equipos que normalmente deixan xogar. E o Celta contra esos equipos móvese mellor, que o que decía Iago Aspas outro día. Xoga moito. O que quiso decir, ainda que dixo que non estuvo moi afortunado, pero o que quiso decir foi iso, non? E esa é a realidade. Pero bueno, punto. A ver, yo de las sombras quiero decir, primero, la primera sombra que veo es sombra general. O sea, ya no voy a hablar de los 11 jugadores del Celta, voy a hablar de los 22. O sea, la sensación que yo tengo en los primeros minutos es que
se acaban de levantar de una siesta, pero los 22. Cansazo, Fernando, eu penso que hai un pouco de cansazo O sea, parte final da tempada. era un fallo de uno, fallo del otro, lentitud, como decía Antonio ahora, o sea, era una cosa que dices tú, es que está pegando mucho el sol y están medio atontados o no sé qué pasa. Claro, dentro de ese nivel, el mejor fue el Celta, pero claramente, o sea, porque el Celta es capaz, en ese atontamiento general, de crear algo de peligro. O sea, ahí incluso es mejor el Celta que el Villarreal. Y luego ya en la segunda parte, pues es mucho mejor por todo lo que acabamos de comentar. Pero por poner una sombra, yo diría esa, del principio de partido. Del principio y de no tan principio. O sea, cuando ya estaba el partido bastante avanzado. E non vos pareceu tamén que o campo onte estaba un pouco raro? Porque a min me deu a sensación de que ás veces a pelota como que se freaba. Levantado, ¿no? Sí, claro, estaba un pouco como se estiveran xogando con a erva moi alta, sí. Non sei, algo raro. Sí, un poquito estaba así el césped como con paches, no sé, me pareció. Sí, eu dende a televisión non se podía ver iso moi ben, pero quería meter unha pregunta que xa leva un tempo aquí, que é de Jairo, que di o seguinte: ¿haríais el esfuerzo económico por quedaros con Moriba y Borja? Yo pienso que si el Celta se clasifica para Europa, son necesarios. Por Borja, rotundamente, sí. Eu polos dous, sinceramente. Por Moriba se pode tamén, pero se teño que escoller, escolla Borja. Mira, Marta, Moriba é un xogador novo, que ten Xa sei, se a mí me gusta Moriba. E digo, e sería importante quedarnos con él. Sí, Antonio, pero la regularidad de Borja non la tiene Moriba, No, pero vamos a ver, que eu non estou comparando a Borja con Moriba, Hombre. Son xogadores diferentes, ademais que non teñen sentido ningún. Os dous son un papel, evidentemente. Eu son de Borja e fui sempre de Borja e para min Borja o deixaría hasta que colgase as botas, sinceramente. Eu sí, por Borja está claro. E por Moriba tamén o faría, porque tampouco he doado a topar xogadores como a él. Recoñezo que é un pouco lento, que tal, pero ten unha visión de fútbol e sendo novo, e si, ademais, hai algo moi importante que creo que está entrando no que é o espírito de Giraldez. Creo que Giraldez está levando moi ben e é un xogador que a él lle gusta moito porque ademais desatasca moitísimo e é un xogador que, bueno, onte os pases que deu foron e ainda por riba o penalti fixeron Joel. En fin, que eu si faría un esforzo polos dous antes de que me traian a un fenómeno de la Liga Sueca, casi e non é de Tanzania, que igual nos ven algún de Tanzania. Tamén o de México. Eu non esquecería que temos que facer esforzo económico, sí, por ter esos dos xogadores e outros máis, pero penso que non podemos ir a ningures, nin Europa, nin nada, como non mudemos a porta. Eu penso que non podemos seguir con Guaita con garantías de ir a parte. Quero dicir, ás veces se nos olvida iso, pero penso que este ano, facendo as contas, penso que perdimos moitos puntos que poderíamos ter gañado porque a porta non é segura, non é constante, non temos un problema importante. Deberían de estar a pensar en algún reforzo, xa non reforzo, algunha persoa que poda reemplazar. Entón, claro, non sei se estarán pensando ou non. Falas de Iñaki Peña. Decía Iñaki Peña. Certo. De Román falan de varias persoas, pero claro, xa non pode seguir realmente ninguna noticia do periodismo deportivo porque a metade do que se publica ou se comenta é mentira ou abertamente falso. Xa non son os equipos grandes, coa teima que deron, por exemplo, co tema de Klopp e o Real Madrid, cando xa tiña Salah renovado co Liverpool, estaban aínda falando de que Salah era unha exixencia para que Klopp viñese ao Real Madrid, cousas absurdas. E, por certo, pasa un pouco o mesmo, non? Están falando, cada día sale unha nova distinta que é contradictoria con algo que o mesmo xornalista ou o mesmo medio... E estamos en abril, Jorge? O sea, que el verano va a ser largo, O sea, o verán sempre longo. Segundo a prensa, xa fichamos polo menos a 5 porteiros. Hombre, yo soy de la opinión de que tienen que venir 2. O sea, ahí lo dejo. Pero bueno. Fichamos a 5 porteiros. De todas formas, hai que ser un pouco respetuoso. No, de todas formas, eu creo que hai que ser un pouco respetuoso con Vicente Guaita, Vicente Guaita evidentemente podía ter, non é o porteiro que era e cada vez será menos,
Totalmente. pero Vicente Guaita tampouco Nos sigue ayudando, nos sigue tampouco é ayudando. un porteiro que nos faga perder puntos. No, Quizá el otro día quizá en últimamente Mallorca, non nos faga gañalos, que é o que dicía Jorge. Sí. Aí está de acordo contigo. Pero hai que respetarlo porque eu creo que neste momento, e non lo digo por ti, Jorge, que eu penso igual que a ti, creo que necesito Celta un porteiro titular e Borja, se acaso, suplente, o de Borja, perdón, Vicente Guaita, e se non que marche, non? Pero non hai un certo acoso de derribo sobre Guaita que me parece injusto. Sí, hai algúns ouvintes no chat que falaban diso tamén. Sí, a mí é que me parece que agora temos un porteiro que non vale absolutamente para... Efectivamente, eu concordo totalmente con Jorge neste caso. Con respecto, sempre con respecto a un porteiro que está aí e que perder partidos eu creo que casi non nos fixo perder ningún. y que en la temporada pasada nos dio mucho y que en esta temporada nos sigue dando. Lo que pasa Eu es que hay que ver también... respecto, exactamente, pero o que sí digo é que efectivamente hai que pensar xa un porteiro titular que non veña de la Liga grega nin de la Liga chipriota, que sea un Sí, lo que pasa es que a titular. mí lo que me chirriaría mucho es que Guaita fuera suplente. Eso me chirriaría, o sea, me parecería bueno, muy pues grave. Eu penso que Guaita, non? non sei, o sea, Porque igual no lo igual soporta él. sairía. O sea, porque igual él no Imagino. quiere. O sea, Bueno, no lo claro, veo. tería que ser de acordo con él. No caso de que xoguemos 3 competicións o ano que ven, estaría moi ben ter un porteiro como Guaita de suplente que poida xogar os partidos de Copa, que poida dar un poquinho de relevo a quen queira que sexa o porteiro titular. Con todo o meu respeito a Vicente Guaita, que creo que temos que estar moi agradecidos. Sí, ve un momento moi difícil, sacou adiante moitos partidos, o ano pasado estivo espléndido. E este ano non estivo tan espléndido porque eu creo que ten un problema de hombro que se le nota cando se tira. Sí, que se le nota cando se tira porque eu me fixo moito. Sí, eu penso que unha cosa física, unha mestura de unha cousa física e psicolóxica. El non está ben, claro. do corpo, entón non se tira con garantías. Eu un pouco falo diso, non? Que ás veces claro. a un montón de balóns porque era un porteiro que cando estaba ben o 100% chegaba a esas cousas e agora non chega onde chegaba, penso que por iso, porque non está físicamente ben, nin ten a confianza ao 100%, non? Pero bueno, falo máis ben diso, Sí. Na temporada que ven, o mellor só con el non chega, eu penso que... É que non vai ser así, Jorge. Creo que están buscando. E ademais é certo, o físico leva a un baixón psicolóxico. Claro, están Sobre íntimamente... todo cun porteiro, que ten que ter moita confianza. Un porteiro tamén, pero a todo deportista... Sí, salvando as distancias un pouco como con Eidú, ¿no? Que como saiu dunha lesión tan complicada, pois hai un componente tamén psicolóxico na súa recuperación. É que no caso dos tampouco está o 100%, un pouco tamén penso máis de cabeza que de outra cousa, non? Quen? Williot. Williot Svedberg, sí. É que no caso dos porteiros a labor é moito máis individual que coral no caso do resto dos xogadores, e o peso do psicolóxico é diferente. O gol metenllos a todos, pero que entraga é o porteiro. Ao final ese peso leva o el. Claro, imagino que moitas veces goles que normalmente Guaita pararía, por exemplo, no ano pasado e que este ano non parou, estarán rondando na súa cabeza. El pensará, probablemente hai 2 anos ou hai 1 meses, ese balón sí que podría parar e agora non. Claro. Ao final é un tema de confianza. O sea, todos os xogadores precisan de confianza, pero os porteiros moito máis, non? Sobre todo, yo creo que hay disparos lejanos, que a lo mejor el año pasado Guaita los paraba. Hablo de disparos lejanos, no cercanos. Y los paraba el año pasado y este año no, Me estoy acordando de algún gol, hombre, en Barcelona entiendo que puede ser complicado. El gol de Ferran es discutible, que puede hacer algo más. En Madrid, el gol del... Bueno, no me sale el Atlético... de Sorloth. Bueno, o sea, son balones muy lejanos que a lo mejor un Guaita en condiciones igual hace algo más. Pero bueno, lo dicho, que nos ha dado mucho... Bueno, di aquí, Fernando Manuela, onte Guaita chegouse a bancado a rematar a darlle unha camiseta a un rapaz despois do partido e vino moi serio, dame que non está a pasar nada ben, pero aínda así ten o tempo de ir dar unha camiseta a un rapaz, que iso tamén é algo que hai que aplaudir. Bravo, Vicente.
Había outra pregunta por aquí que ten un pouco que ver co que estamos a falar, a ver se a topo e a meto, porque dixen que ia facelo, a ver, aquí está por aquí, ten que ver un pouco cunhas declaracións de... creo que foi... Teño aquí anotado, aquí está. Giraldez mencionou en prensa que van pelexar por Europa porque dá máis pasta, columpiase sabendo onde vimos. Pero eu penso que non dixo exactamente iso, non? Non, lle preguntaron que quería, que prefería, se Europa League ou Conference. El dixo, irónicamente, Champions que dá máis cartos. Pero despois dixo, espera, non poñas ese titular. Non é así, penso que a Champions é imposible. Bueno, pero isto dame pé para preguntarvos unha cousa, porque vexo xa polas redes sociais moita xente que di non compensa para o Celta ir a Europa, non compensa, coidado porque podemos baixar, coidado porque o diñeiro tampouco é tanto. Compensa para o Celta ir a Europa e se é así, por que razóns? Eu penso que sempre compensa. Que podemos baixar o ano a tempada de Benítez, non estábamos a xogar en Europa, estivemos moi preto de baixar a segunda, así que se teño que baixar polo menos que sexa disfrutando de xogar en Europa. Así que, bueno, penso que non hai que adiantar acontecementos, o que falábamos moitas veces. Será un premio se chegamos, ilusionante, e se non, pois non será, pero tampouco creo que teñamos que verlo como un castigo, que hai moita xente que parece que o feito de clasificarse para a competición europea... Esta idea de que parece que os equipos pequenos teñen que tirar clasificacións coa cabeza porque non podemos xogar Europa, porque non sei que, penso que a túa obriga como profesional intentar quedar o máis arriba posible na tabla da competición. E unha vez onde esteas, pois ver que ocios tes, como podes xogar con garantías as competicións que clasifiques, ¿no? Pero esa idea de non, hai que tirar a Copa do Rei porque así xa quedas tranquilo e podes centrarte nisto. Non hai que xogar isto porque senón non sei que. Non, eu penso que ti tes que ter opcións para xogalo todo. E é certo que, bueno, por estatística, os equipos máis pequenos, pois tipo que lle pasou a Girona, non? Te clasificas para unha competición e logo xogas e non haces nada porque tampouco tes os mimbres para poderlo facer. E ás veces sí, quero dicir, ás veces hai equipos que xogan competicións, en teoría, nas que non son, digamos, protagonistas, ou nas que non poden ter moito protagonismo e chegan, pois, a pasar a fase de grupos, xogar algúns octavos ou cosas así, non? Entón, penso que hai que ir paso a paso e que hai que intentar quedar o máis arriba posible para ter esa satisfacción de decir co equipo que teñamos, coa aposta que se fixo e co debuxo que temos, conseguimos quedar este ano, pois non preocuparnos polo descenso e quedar ainda por riba, sextos, sétimos, octavos ou quintos, sabes? Eu penso que esa é a nosa filosofía, non? Estar contentos do que fixemos. E a partir de aí, pois claro, traballar para ver como queres seguir, non? Como continuar por esta vía ou conformaste con a permanencia como único objetivo de cada ano. Eso que hay. Sí, evidentemente estoy de acuerdo, o sea, es contra natura jugar al fútbol para no ganar un partido, me parece, o sea, totalmente ilógico y contra este deporte. Lo que yo digo, y lo vengo diciendo ya desde hace semanas, es que si acabamos en Europa, la directiva tiene que hacer el triple de trabajo del que hizo el año pasado. Ahí estamos. Porque claro, es decir, este año el equipo estaba pensado no para dos, estaba pensado para una competición, porque la Copa del Rey al Celta le afectó en la Liga, claramente. O sea, el Celta empezó a bajar en la Liga cuando en la Copa se desgastó. Entonces, Copa de Felipe. Entonces, evidentemente, o sea, el trabajo que hay que hacer en los despachos es bestial. Bueno, bestial. Normal sería para cualquier club, para el Celta es bestial, porque el esfuerzo que hace el Celta normalmente, pues últimamente es el justo, ¿no? Entonces, evidentemente, de acuerdo con eso, con que hay que jugar siempre a por más, siempre, cualquier competición, pero evidentemente hay que ponerse las pilas si el equipo consigue esa semejante pureza. Y más que nada también por respeto a Claudio, lo que está haciendo. O sea, es que a Claudio le has dado lo que le has dado y ha hecho esto, imagínate si te pones tú un pouco las pilas en los despachos. O sea, claro. Sí, es que eu iba a decir que a pregunta se resolve dicindo
facedelle esa pregunta directiva, porque Claro, pero non temos Teño a- liña directa, Antonio. teño a pura sensación Bueno, a través de Fer temos diña directa, pode Ya, semidirecta. teño a pura O que non podemos é facer un Berizzo 2.0, é que estamos nese mismo ínterin. Claro. Temos un entrenador que ten un proxecto e que querrá pues, apuntalar ese proxecto. E como non o apoies, é Berizzo 2.0, que non poden facer con Giraldez o mesmo que fixemos, co que implica Giraldez, que é da casa, que ten outra filosofía pues dunha forma, ¿no?, máis distinta, pero non se pode correr ese risco. Por eso digo que a directiva, a que hai que decirlo, a min o que me dá medo de todo isto é justamente a directiva. Sinto moito, eu non me sinto moi preto desta directiva, e mentras os Mouriño non desaparezan de aí, a min non me dan tranquilidade ninguna, sinceramente, teño que dicilo, independentemente de valorar outras cousas que se fixeron e tal. Entón, Pero a Antonio, hora da verdade, de reforzar o equipo e de ter unha mentalidade distinta, non de equipo pequeno que lle vale calquera cousa para ir tirando e manténdoos, porque Fer, ti máis eu falamos moitas veces de, bueno, eu non me planteo Europa con estar desfogados, non, na Liga, pois non pasa, estamos contentos porque nos mantemos, e é certo, pero hai unha cousa, se ves os equipos que poden ir a Europa no canto do Celta, que é para chorar, o Osasuna, o Mallorca, que o Celta lle gañou os 2 partidos, o Rayo Vallecano, que aún falta por jugar con el Rayo la vuelta, pero sí, bueno. pero quero decir, con todos os respetos a estos equipos, pero quero decir que no somos menos que ellos. Exactamente, exacto, eso que quero decir, que non somos menos. Eso é a maldita idea del equipo pequeno, que somos o que somos, pero non somos tan pequenos como para renunciar a quedar oitavos un ano que as cousas están facendo ben, e poder dar unha satisfacción enorme. Pero que pasa? Que a directiva está pensando que vai ter que, como dicía Fernando antes, traballar demasiado e ir... Para ellos es demasiado, para cualquier directiva es lo normal. Claro, e eles queren seguir cómodos, tirando para adiante, vendéndonos que levamos moitos anos en primeira división, e que é certo. Hombre, pero realmente, si están pensando sempre en vender un equipo pequeno, non pode estar pensando sempre un equipo que non quere ser pequeno, non pode estar pensando sempre en vender. Hai que vender unha cousa de cando en vez, como fai a Real Sociedade, pero a Real Sociedade non está vendendo cada ano, non? Pero a ver, eu penso que hai que darlle non sei, unha marxen de confianza, pero menos este verano. No, nada. Sí, a ver, son moitos. Claro, porque outro problema que ten o Celta e non vende esta directiva, vende a anterior, No, Antonio, non, ten un exceso de xogadores brutal. Que a Benítez o fichou Marián, que vale, non estou a falar de Benítez, estou a falar de pero xogadores. a Benítez botou uno Marián tamén. Entón hai que darle o beneficio da dúbida. A Benítez botou na afición. Pero que tomou a decisión que foi Marián. Non creo nesta directiva absolutamente nada. Pero Marta tiña aí, estaba a romper unha lanza. Claro, eu o que estou falando é que penso que polo menos este verán hai que darlle o beneficio da dúbida. Eu o que penso. Porque tamén ten o problema, e iso sí que ven herdado dos anteriores, que ten de Luís Campos e do pai, de Carlos Mouriño, que ten tropecentos xogadores, que ninguén os quere, e que moitos eles teñen uns salarios moi altos. E iso é un problema. E mentras non te desfagas de xogadores, non podes traer a outros, aínda que queiras. Sí. Non, é unha realidade. Iso é unha realidade que está aí. Con iso nos enganan. Non é un engano. E outro tamén. Non é un engano. Ti non podes despedir xogadores, Antonio. Bueno. Non creo nada. Tardes tempo, e cando fagamos o bar de pretempada, falamos da situación. Se despois Antón e Fernando. Fan o mesmo de sempre, pois haberá que criticarlos, claro. Yo estoy de acuerdo con Marta. Es decir, el beneficio de la duda sí, ¿por qué? Porque esta directiva ahora sí se puede considerar aterrizada del todo. O sea, evidentemente hay que dar un tiempo a una directiva para que aterrice. Ahora, este verano sí que está ya en tierra, sí que está aterrizada. O sea, evidentemente, este verano es la prueba de fuego. Pues vamos a ver qué planifica. El verano pasado aún podías tener, bueno, no estaban realmente muy rodados, tal, pero ahora ya están. Y ahora saben lo que tienen, han acertado con Claudio, porque eso hay que decirlo. Pero sobre todo, Fernando, hai unha cousa extra o que ti dis que
que creo que é importante. Ninguén pensaba na directiva do Celta que o Celta podería, co que se fixo no verán, clasificarse para Europa. Isto está clarísimo para mí. Dende logo. Es que Pero no era el ninguén, objetivo. pero nin a Entón, directiva, agora nin están os nunha xogadores, situación... nin Claudio, nin ninguén. Claro. Entón agora Nin están a nunha presión. situación na que Exacto. se o Celta se clasifica para Europa están na tesitura de ter que facer algo serio. Están desexando que non se clasifique. pero hai, bueno, iso non Qué sei, mal pero- pensado eres, Antonio, Pero o por que está favor. claro Totalmente. é que se se clasifican, aí é onde está a proba de fogo para esta xente. A ver se están a enganarnos Claro. ou non están a enganarnos, porque evidentemente ninguén pensaba que o Celta ia chegar a Europa. E se Y aún chega, sin clasificarse, es una prueba de fuego. pero tiene se que se ser un buen- clasifica non hai ningunha Sí. excusa xa, No, claro, porque teñen xa, que xa. facer algo para tres no, competicións. dende logo. Claro. Eso ia O sea decir que, eu bueno, tamén. imos agardar, non poñamos o carro diante de Ya. bois, Eu poño, sí, eu despois poño. criticaremos. Jorge, ten aí un comentario. No, mesmo que eu opinaba como Fernando, que eu penso que aínda sin clasificarse, penso que non poden decir, bueno, xa está feito, vamos a Relajarse, claro. Claro, repetir mesmo para o ano Eso que dende logo, dende logo. porque eso tampouco pode ser, non? Porque o ano que ven o mellor sae de outra forma porque non reforzas, non? Eu penso que teñen que pensar, e tamén estou de acordo niso, aínda que hai pois certas cousas que poden gustar máis ou menos, eu sempre dixen que este verán é o verán da pedra de toque, quero decir, Claro. se fan algo perfecto, se non fan nada, pois poderemos estar como sempre, non? Que realmente pois un pouco a razón o que di Antonio, pero penso que este verán é o momento que vai marcar a diferenza entre Claro. se esta directiva realmente vai facer outra cousa ou non. Exacto. É dos Sí. Estou totalmente de acordo. do mesmo. Estou totalmente de acordo. A diferencia está é que eu creo que non van facer nada. Con el porque, hándicap Victoria, que decía, a que decía directiva, Marta, mira, que hay Claro, muchos jugadores, hay muchos handicap jugadores que que colocar. tengas. Fernando, Es un handicap. a directiva xa hai problemas internos na directiva. Xa saiu o CEO da directiva, xa saiu a de contas da directiva. Non se sabe nada, non se sabe nada, non se sabe por qué, cal é a razón realmente. Non se están facendo, ou lle quitaron a subvención ou rebaixaron a subvención aos equipos locais de Vigo. Están todos contra o Celta. Señores, vexamos outras cousas. Vexamos outras cousas. Porque é así, Susi, non te rías, de verdad que é así. No, estoume a rir dos comentarios dos Sí. ouvintes. Sí, Hai porque problemas. Dicían que había que se fuera por Abel, se Abel fora Marián, Ya. caía Messi. Claro, Sí. sí. Entón, Antonio, non estaba a rirme do que comentabas que o comentario foi xa sei que non era tal. Digo que é moi triste o que estou dicindo. Xa se están votando en contra os clubes da canteira daqui, porque a canteira do Celta é a canteira dos clubes, non é a canteira do Celta, realmente. E entón, xa hai problemas. Xa a presidente da agrupación tal, xa está cabreado coa directiva do Celta. É dicir, cabeciña, moita cabeciña. Eu non lles dou ningún voto de confianza. Si me sorprenden, aplaudoes. Pero non creo neles. Hombre, por ejemplo, Pero Antonio, unha cosa, Antonio, é ademais, creer neles e outra hai darlles moito confianza, darlles un voto de confianza neste verán especial. Ese 360 me preocupa moitísimo. Están moi preocupados dese tema. Eso vai ser un desastre para o Celta. Por moito que Antonio, digan. mira, te voy a poner un ejemplo reciente. En el mercado de invierno estábamos todos temblando, yo el que más, por la venta de Dubicas sin un jugador de recambio. Bendita operación, o sea, es que salió redonda. O sea, el Celta ingresa más de lo que pagó por él, 14 millones aproximadamente, y aquí nadie echa de menos a Dubicas. Aquí marca goles todo el mundo. O sea, y estamos jugando incluso mejor que con él. No, bueno, pues es una operación de la directiva actual, con Marco Garcés como director de fútbol. O sea, por poner un ejemplo de que... Podemos poñer, pues sí, te podo poñer exemplos que fichou por 14 millóns de pesos, Pedro Allende tivo que largalo. Por exemplo, que veu no inverno, que acaba de fichar por 4 millóns e pico al Jones Abdelawi, e vamos a ver o que sai dai, porque desde logo o que eu vin decepcionoume por completo. Pero por eso digo, Antonio, que bueno, este verán é un verán no que posiblemente o Celta poda estar en Europa dun xeito agardado. Pero que ninguna directiva o fai 100% ben. Ninguna directiva fai 100% ben, nen 0% mal, é que é así. Por exemplo, Girona. Estaban falando os ouvintes do Girona. A ver, o Girona, dicen, comparan co Celta de Champions, que descendeu ese ano. Pero que o Girona
no verán pasado lle quitaron a columna vertebral que tiña. Claro. E os 12 xogadores novos que chegaron, porque chegaron 12 xogadores novos, non é que non reforzaran, senón que chegaron 12 novos, non lle funcionaron. É un equipo que ten diñeiro, porque ten o Non tiveron grupo... tempo para adaptar. Pero Claro, vamos a ver, pero que ten exacto. que ver? Pero que ten que ver eso que me está descontando de casos puntuais que non valen para nada? Eu digo que para min perderon credibilidade xa dende hai moi tempo a familia Mourinho. Claramente, e teño moi claro. E sinto moito, van ter que convencerme, pero non me creo que Carlos Mourinho non pinte nada no Celta, que non o creo. Sinceramente, non o creo. Entón, están lavando a cara, que é o que me dá medo a min, que simplemente la cara. E dicía aí alguén que o CEO que non era consellero, conselleiro, non? Conselleiro. Sí, dicía Nurir Non é conselleiro, que por o CEO non era o suposto, conselleiro do por Celta. suposto, pero trouxeron eles non durou casi prácticamente máis que un ano, está fora igual que a de Contas. E non me faledes dos conselleiros porque os conselleiros están postos aí para aplaudir. Y Abdelagui, Antonio, entenderás que un equipo tan hecho y tan, digamos, mecánico como es el Celta ahora mismo, pues es complicado que entre ahora. Pero Yo por que espero non que- entra no filial, que foi porque o trouxeron? Bueno, Porque está indo a todos os desplazamentos en vez de estar xogando co filial. Entón, Bueno. que política é esa? É dicir, vamos a deixarnos de tonterías. A directiva non creo nela, así de claro. Espero Bueno, que... eu o que digo sobre a directiva... No, estamos todos de acordo que o no verán vai ser pero decisivo. o que digo é Sí, que... vai ser decisivo, está O claro. que digo é un pouco o que dixo J. Ramón López aí tamén, que di que a tempada é mérito de Giraldez e dos xogadores, dos pícaros, sobre todo, a directiva está moi verde e demostra en cada mercado. Eu penso que o Celta está onde está a pesar de moitas cousas que fixo a directiva. Pero agora que o Celta se ten a posibilidade de clasificarse para Europa, este é o momento de facer Que algo demostren que queren ir Claro, Europa e se claro. apoiar. Claro, Porque teñen o moito que GS, demostrar, o claro. GS 360 está enterrando bastante pasta por El problema que puede haber es esa deuda que todavía está ahí, que claro, la pueden poner como excusa, entiendo que la pongan, pero a ver hasta qué punto la usan como excusa, porque sigue habiendo ahí una deuda de X millones. Pero o que pasa, Bueno, Fernando, é que se o Celta se clasifica para Europa, as excusas sobran, porque non podes xogar en Europa porque aí un vas, equipo para unha vas ou dúas ingresar un montón de competicións. diñeiro. E vas a ingresar, exactamente. bueno, un montón, no sé cuánto es ese montón, algo sí que se ingresa. Bueno, pero no sé. moito máis que se non xogas. Ya, Exactamente. sí. Claro, efectivamente. Pero Uns cuantos millóns van a entrar. eu respondo aos que din que se compensa ou se non compensa, etcétera, que sí, sempre compensa ir a Europa. Sempre compensa ir a Europa por moitas razóns, que teñen que ver co económico, que teñen que ver coas posibilidades de crecer, que teñen que ver tamén co número coas alegrías que merece o número de afición. equipos fora das nosas fronteiras e despois tamén, por suposto, coa emoción que iso crea na afección, non? E lembrades as noites europeas, tan ben como a min, e iso é algo que é incomparable realmente, ver o Celta aí xogando contra o Sí, Barça. pero contra o con Milán. base, Antón. Pero a iso me refiro, pero todo iso é cuestión, pero todo iso ten que ver. Si nos leva a desaparición. Claro. Vale, Que sí, entón o que hai que facer as cousas é unha base seria, claro. É dicir, hasta aquí podemos chegar, imos loitar por iso, punto. Pero non tirarse tampouco, ale. Decir, aí é onde ten que demostrar que unha directiva sabe xestionar as cousas. Aí, nestes momentos. Porque eso precisamente o que digo, que este é o momento no que hai que... Sí, un pouco o que dicía Jorge de non cometer os mesmos erros que se cometeron con Berizzo cando tivemos ese Eurocelta, que ao final se non hai un apoio, un proxecto e un respaldo a un adestrador que está a facer ben as cousas, se non hai un bloque potente, pois non serve de nada. Así que, bueno, agardemos que tomen nota dos erros do pasado e que non cometan os mesmos e que este verán non teñamos que criticalos como facendo todos estes anos. Tienen que ser ágiles, lo que decía Marta antes. Hay una carga importante de plantilla que hay que aligerar. Y entonces ese es el primer trabajo, ¿eh? O sea, ese es el primer trabajo. Igual que el año pasado, el mismo trabajo que en verano. Lo que pasa es que fueron un poco más lentos de lo deseable. Lo fueron sacando, pero con demasiada lentitud, que entiendo que sea normal. Bueno, xa que falades de xogadores, pois neste 3-0 toca dar puntuacións, non? Aos xogadores que mellor xogaron
vai ser complicado, porque foi un partido no que houve bastantes xogadores os Moi que coral, podemos foi moi coral. destacar. Eu teños claro, Alex, esa empezo eu. Venga, 5 puntos para Borja Iglesias, 3 para Moriba e 1 para Iago Aspas. Casi clavas mi puntuación, casi, ¿eh? Eu estou parecida tamén. Pois, Sí. bueno, Fernando xa que ten unha semellante, pois que vaya Fernando. Bueno, pues voy a empezar por la diferencia. 1 punto para Fer López, 3 para Moriba y 5 para Borja. Moi ben, xa está anotado, por suposto, todos os celtistas e todas as celtistas que estean no chat, que deixen en comentarios pola parte de abaixo as súas puntuacións, e o mesmo que este a ver este programa en diferido. Seguinte, que decida, que fale. Eu estou moi parecida a Fer e máis Antonio. Cambia unha delas, 1 punto para Carlos Domínguez, que alegroume moito ver que volveu sen esas fantasmas do mal partido anterior. 3 puntos para Moriba, que creo que fixo un partido fantástico, e os 5 puntos para Borja, porque aparte alegroume moitísimo de velo marcar goles, porque a súa labor no campo non sempre se traduce en un gol. Eso levo dicindo eu toda a vida. Sí. Así que é unha fantástica noticia. Renovación para Borja Iglesias, sí, sempre 100%. Non, renovación non, fichaxe. Sí, claro. Tes razón, el Betis se va a poner duro ahí, ya lo estoy viendo venir. Posiblemente. E ademais é un xogador que dá a sensación de que está moi metido no equipo e quere estar no Celta. Non hai máis que ler o que dixo na rolda de prensa sobre Giraldez. Creo que con iso está todo dito. Nunca escoitei a un xogador do Celta decir o que dixo outro día Borja Iglesias. Nunca. E de Celta e fora do Celta, estando o adestrador en xogo. Quero decir, sabendo que pertence ao Betis e está Pellegrini, sabendo que ele está aquí, e dixo porque Borja é así. Borja é un fenómeno dentro e fora da cancha. Fora do campo. máis Borjas e menos Carvajales. Xa falamos tamén, por certo. Exactamente. Sí, moi ben, Susi, moi ben. 5 puntos para ti, Susi, 5 puntos para ti. Gracias, Antonio. E xa falamos o martes precisamente das palabras de Giraldez sobre Moriba e sobre Borja e as cuestións da homofobia e do racismo, pero creo que Jorge quería dicir algunha cousa máis aí. No, decía que a frase de Susi me parece moi acertada, non? Porque xusto é un xogador que eu teño metido no meu entrecello, eu critico moitísimo, penso que o exemplo de Carvajal é un exemplo bastante lamentable sobre todo para os nenos, para os xogadores novos. Ti non podes ter un xogador que se comporta desa maneira aínda cando nin xoga siquera. O espectáculo que deu no partido de volta contra o Arsenal. Exacto. Lamentable é que esa persoa estea como unha das bandeiras dese club, di moito do que é ese club nestes días, non? Sí, e Jorge, eu lembro, mira, para facer un comentario que ten que ver con iso, pero ao revés, eu lembro a Paolo Di Cani, un verdadeiro fascista, porque ademais non é fascista como insulto, porque él realmente estaba orgulloso de ser fascista. Pero lembro xogar ano 1994 no Sheffield Wednesday, marcando un gol e facendo saúdo, e o público en Sheffield a berrarlle por facer iso. Por suposto, criticando, cousa que non pasaba no Lazio, onde todos estaban moi contentos de que... Bueno, e siguen felices de que aí pase. Pero bueno, sí, efectivamente. Pois o que di Jorge está claro, é un produto de Vox. É dicir, a xente de Vox non lle podes pedir moito máis. É así, son así. Entón, bueno, danoso, de verdade. Outro día sentí vergoña cando lín a noticia, cando foi a polo xogador do Arsenal porque tirou o penalti ao Panenka. Manda, carai. Quen estivo? Que non tiñas que estar aí. Porque non tiñas que estar aí. O que pasa que na Casa Blanca vale todo con determinados xogadores. Sí, nas dúas Casas Blancas, sí. Non sei que... Era que te iba a pensar. Efectivamente. Non sei que é un xogador que non está a xogar paseándose pola beira do campo, que é algo totalmente impensable.
Pero, bueno, vos sacaredes cos puntos que Sí, coinciden Borja. con vos, 5 Borja Iglesias, 3 a Moriba. Eu si lle quero dar un punto, porque, bueno, non podo dar máis. Penso que tamén temos que seguir a destacar o traballo de Marcos Alonso, que o volveu a facer. Sí, sí. Queda difícil, la verdade, Era pero... É difícil, sí, porque aquí Foi un partido coral que estiveron moitísima xente ben, tamén Damián estuvo moi ben, tamén sí. moita xente que estivo destacada, pero creo que Marcos Alonso sigue a demostrar que é unha figura no día de hoxe imprescindible para a construcción do Celta cara ao futuro, o sea, eso está claro, non? Entón, bueno, un puntiño para que ao menos pues, alguén o mencione, non? Que además eu comentaba que era el que estaba levando o Celta para arriba no primeiro tempo, Todo o xogo do Celta pasa por Marcos Alonso. Fixadevos en iso. E veredes como é curioso que un xogador de atrás sexa o que leva realmente o fútbol para diante, porque os medios, o sea, o que foi dentro do campo... Moi ben. E a referencia non só na defensa. Non, é un capitán sen brazalete. Imagino que o ano que ven vai darlle a capitanía, a segunda capitanía, imagino que será a súa, ou a terceira. Totalmente. Pues di aí que pasa con este canal que Marcos Alonso deunos a vida este ano, dende logo unha incorporación impresionante. Eu doulle, despois deixamos a Marta neste caso pro final, porque as miñas avaliacións son semellantes. Un punto para Moriba, poderían ser 3, pero un punto para Moriba, xogou menos, xogou ben. 3 puntos para Marcos Alonso, xogou máis, xogou ben. 5 puntos para Borja, porque, bueno, é que fixo prácticamente todo. Se vos dades conta, no primeiro gol do Celta, o gol de Fer López, está aí tamén. Está aí metido no medio tamén. O balón pasa por entre el e o defensa do Villarreal e chega a Fer López que marca, non? Entón, sí, Borja está nun momento moi doce da tempada e, bueno, lóxico é que o destaquemos. Pero Marcos Alonso fixo un partidón e tamén Moriba, fixo un gran partido, xogou un pouco menos de tempo, pero claro, o tempo que xogou pois foi maravilloso. Marta. Eu creo que coincido con Jorge. Non sei se dixo, bueno, é un punto para Marcos Alonso, 3 para Moriba e 5 para Borja. Se lle podise dar a Borja 25, os daba. O non, por todo, porque é o que dicía Susi, o sea, é que é un exemplo en todo, dentro do campo, como se comporta dentro do campo e, sobre todo, como se comporta fora. Porque durante toda a semana, o comportamento que tivo, despois de todo o que tivo que sufrir dos comentarios homófobos... E que continúa sufrindo... E que continúa sufrindo todos os días. El falou, moi mal está a sociedade para que eu teña que aguantar estas cousas. O sea, é que é verdade. Mais Borjas, máis Bellerines e máis Ruibales que, por outro lado, todos son do Betis. E máis Iscos, que tamén... E máis Iscos tamén, que tamén é do Betis. Tamén é do Betis. Porque tamén é que é amigo de Borja. No fútbol e na sociedade en xeral. Totalmente. No fútbol e na sociedade. O sea, que chapó polo Betis, por os xogadores que ten. Pregunta Víctor Beltrán, Hugo Álvarez, que pensades? Home, tamén penso que fixeron bons partidos, non? Sobre todo Hugo, que viña aquí, viña de estar moi parado, non? Levaba 2 meses grata parado. sorpresa, te lo de volta e bueno... Quizáis Beltrán menos, pero bueno, estuvo bastante hiperactivo e, bueno, tamén o Amarilla pues, un pequeno erro, pero é verdade que Hugo Álvarez, despois de estar pues, en xogar o tempo, bueno, eu creo que pola banda onde funciona mellor, funcionou ben, realmente. Eu, se me permites, Antón, antes de tal, como non hai teixeireta, porque levo aí uns días traballando sobre determinadas cousas que me están chegando. Improvisa, hombre. Improvisa. Solamente quero dicir o meu punto moral, digamos, o meu comentario moral, e con isto xa non digo máis nada, pero me apetece moito dicir un 10 para Claudio Giralde, tanto como adestrador, como persoa. É dicir, o que chegou a dicir onte foi o partido, non sei en que día vivo, o que chegou a dicir sobre Borja Iglesias, o que fai é refrendar todo o que pensamos os que queremos a Borja. Un enorme xogador no campo que dá moito máis do que parece, aínda que ás veces non luza, e
moito mellor fora do campo, pero digo palabras de Claudio Giraldez, que podía limitarse única e exclusivamente a falar do deportivo, pero entrou no aspecto fora do campo unha persoa extraordinaria, que dá exemplo e que eran necesarios moitos xogadores como él. Non hai teijeireta, pero hai un enorme recoñecemento a Claudio Giraldez polas súas palabras e a Borja Iglesias por ser, malia que todo o que ten que sufrir e pasar, ser como é. É un referente indispensable e realmente sempre o levarei no meu corazón. Como xogador, pero sobre todo como persoa. No, é unha cousa, onten foi a primeira vez que cando fixo as declaracións Borja de que Claudio era ou estaba sendo, non, o mellor treinador que tiña tido, lle preguntaron directamente os de Dazón, pensas que te gustaría quedar aquí o ano que ven? Foi a primeira vez que dixo, oxalá poida quedar. E despois lle preguntaron a Claudio e dixo o mesmo, porque ata agora ninguén tiña falado do asunto, non, que está aí no aire a ver que pasa e tal. Borja dixo, oxalá, ainda que, bueno, claro, como non non depende vai ser dele, difícil. Claro. Pero eu neste comentario o que quería salientar é a actitude, as palabras, o son a actitude, as palabras, o recoñecemento dun adestrador, non só como xogador, senón como persoa. Porque quiso dar a entender que todo o que estaba sufrindo él, estaba sufrindo por ser unha persoa recta, unha persoa consecuente e unha persoa honesta. E iso que o diga un adestrador, di moito en favor tanto do adestrador como do xogador. Sí, de feito, disto falamos un pouco o martes, pero non estabades ningún de vos. Entón, pois, gústame que saian as vosas opinións tamén ao respecto desta situación, porque, claro, nos falábamos da dificultade que hai en erradicar este tipo de comportamentos dos campos de problema fútbol, social precisamente porque son comportamentos que se repiten na sociedade, e sendo o fútbol un reflexo de todo iso, pois iso se ve nos campos, bueno, e comentándole a Manuela González o que está dicindo, a Joel encheronlle as redes de insultos, xente que sabemos como funcionan as redes, anda que eu non o sei moi ben porque non estou... E as redes amplifican o todo. Por iso, pero es que o problema é que a Joel puderon chamarlle de todo polo fallo, pero a Borja xa hai outra historia. Sí, hai unha cuestión a Borja xa hai unha cuestión social, mesmo sexual. Sí, por suposto que é sexual. Sí, porque se pinta as uñas xa... Que abochorna. Xa só por iso xa merece ser insultado. Mira, eu ás veces leo os comentarios de algún foro só para ver, desde o punto de vista sociolóxico, me interesa, e danme ganas de chorar, de verdade. Como pode haber xente aínda así que poida andar pola vida dicindo esas cousas. Terrible. A min, moitas veces penso no difícil que debe ser para un deportista masculino ou femenino ser homosexual nese contexto, no que por suposto é algo que legalmente está aceptado, pero socialmente non pero está ainda que Borja é homosexual. Non digo que el sexa, non digo que el sexa, por eso digo. Non estou falando de Borja Iglesias, falo en xeral, de xogadores que sexan. Bueno, e por iso non sai ningún do armario. Moi ben, Marta. O tema, a homosexualidade no fútbol masculino está invisibilizada porque, claro, porque solamente por estadística ten que haber unha porcentaxe, non sei cal será, pois ten que haber algún. Canto se coñecen no fútbol profesional. Eu non falaba de Borja, evidentemente, pero na élite ningún. E algún que saiu fora de España acabaron arruinando a carreira, Non, é que aparte, cando os insultos van por esa banda, cando a xente considera iso un insulto, dai ven que ninguén o queira recoñecer, nin que non existan xogadores da élite que saian do armario, como se soe decir. Iso recórdame al toro do alcalde de Ourense, que dixo que o Madrid le pasa porque ten todos esos xogadores negros,
E cando o acusaron de racista, Madre dixo, mía. porque chamarlle negro a un negro é racismo. Fixadevos que sibilina, que asqueroso, que maneira de comentar as cousas. Lamentable. Es que el alcalde de Orense es un personaje, ¿eh? Bueno, es un personaje, pero Un personaje claro, lamentable, claro. Pero é un así personaje se vota. Lamentable. nocivo É que ese, para a sociedade. E dame igual que sexa é alcalde que como ese é que o sexa problema, alcalde. porque os que as persoas, sobre todo, bueno, non, o sea, tanto homes como mulleres que están sempre criticando o fútbol, porque sempre falan que o fútbol xera odio e o fútbol xera violencia e tal, que é verdade, é o que lle digo yo sempre a esas persoas, que tento ser crítica tamén co fútbol, porque o fútbol ten moitos defectos e o maior deles é ese problema. Pero é que ese problema, esas persoas que insultan e que tiran cousas no campo, e chaman de todo a Borja, a Courtois, a quen sexa, están no supermercado, están no cine al lado nosa, van á escola, miran a televisión como a nós, e todo. E a xente parece que moita xente que odia o fútbol se cree que só están nos estadios. Claro, Esa pero xente fan vida normal e ten traballos. Exacto. Que pasa que nos Familias. estadios xúntanse máis, sabes? Claro. No, Son porque nos estadios teñen se máis ten faltofalantes. como bula para todo. E como Claro, nas redes, como para tens min non é que o anonimato, podes falar o que queiras. claro. Bueno, Para mí- non había teijeideta, pero queda No, teijeideta. para min non é que o fútbol xere violencia, é que a violencia xa está na sociedade, porque a Exactamente, xente pensa, É a que a xente que xente pensa que a sociedade pensa que é o contrario. claro, pensa que a violencia é simplemente pois unha pelexa ou algo violento de meter uns bons golpes, pero realmente a violencia está nas actitudes e nas verbas tamén, no que se dice, no que se escribe, etc. Entón, bueno, pois aí está a cuestión. Por iso cando a xente di que non hai que misturar deporte e política ou fútbol e política, é Todo está imposible non misturado. facelo, porque todo é política. Ao final, defender que se erradique a violencia de calquera tipo, Bueno, que se verbal, radique la violencia no es política. O sea, yo Es como estoy en política. contra ¿Cómo de que no es política? Todo No es política, partido al final. no es política de partidos, pero es política. Bueno, yo cuando hablo de política me non hai refiero un programa político, No, pero no, eu sigo dicindo que hai que dicir altri non, coño, e hai que dicirlo en Balaídos Pero- porque é pero- un sitio onde se reúne xente, e punto. E así de claro, e se hai que protestar contra o presidente da Xunta, se presenta, ou contra o alcalde de Vigo, hai que facelo. da mesma maneira que se apoia os afectados pola Dana nun partido de fútbol, da mesma maneira Igual, que se igual. condenan atentados terroristas nun partido de fútbol, pois iso é política tamén. Do mesmo xeito, pois hai que condenar estes actos violentos e lamentables. Pois, bueno, gústame que teñades a oportunidade de falar diso porque non estivestes o martes, pero agora para ir rematando o programa, porque levamos xa hora e 36 minutos, os rapantes están un pouco xa los rapantes resucitaron como Jesucristo el domingo de... Eu estou morto de fame, Antón. Veña. Bueno, pois para que non se consume iso e podas comer, podas cear e tamén os demais, por suposto. Eu aquí ás 2:43, Pero mellor os demais non cean, pero eu sí. Bueno, todo o mundo cea, ou crees que só vas cear ti? Eu ceo tamén. ¿Tú qué te crees? ¿Que el Barça hace solo, Antonio? Bueno, o vindeiro partido complicado por moitas razóns, unha delas porque contra o Real Madrid xa Yo ya no lo veo que... tan complicado, qué caray. Con varos en varo, Madrid. Vémolo de outro xeito porque no la 46 puntos, está o obxectivo conseguido e agora hai que seguir sumando para ir a Europa. Eu penso que realmente falaba onte co meu tío José, el dicía hai que sacarse de enriba o Madrid e despois dar a talla nos partidos que quedan na casa, non? Bueno, ten razón, pero primeiro hai que falar do partido do Madrid. Entón, que agardades dese partido? Pois podedes falar con retranca ou non, decide o que pensedes, Pues yo pero creo que Celta xoga en Madrid. A mí danme dos elementos nada máis extra. Sí, bueno, eso... O VAR. Nada máis. Resultado, xa digo para dado, empate a 1. Bueno, Antonio, empata Un partido fora da casa. Bueno, un partido con Madrid. Y se lo roba y le roba el resultado al hijo. Claro. Ese 1 que di Antonio preocúpame moito porque se Antonio di que empatamos vai gañar 6-0 Madrid seguramente. Así que cuidado. No, de verdad.
Yo lo que decía es que esa lección que aprendimos en Barcelona de saber gestionar una ventaja, yo creo que el Celta, si se puso en ventaja en Barcelona, se puede poner en ventaja en el Bernabéu. Pero claro, a ver si aprendimos a gestionar mejor esas ventajas, a enfriar el partido. Yo confío más que hace un par de semanas en el partido en Madrid, ¿no? Luego vamos a ver cómo se desarrolla, pero creo que tengo mucha fe. Creo que el poder que tiene el Barça de remontar ese partido que remontó, ese poder no lo tiene el Madrid. El Madrid tiene ráfagas de individualidades, pero juego coral ninguno, insisto. Hace muchos años que el Madrid no juega al fútbol, muchísimos años. Y yo creo que... Nos vai deixar xogar como nos deixou xogar o Barcelona, eso está claro. Eso tamén. E realmente aí, claro, o que di Antonio, temos en conta sempre os elementos externos que ás veces, pois, tes que sair a xogar o mellor que poidas e vai depender moitísimo, pois, de outras cousas. O partido, cando xogaron en Balaídos, un partido que se podo gañar perfectamente e ao final se perdeu. A liga vai ser máis complexo, pero sí penso que coa situación ás que chegan os dous equipos, polo menos penso que non é un partido malo para puntuar. Vindo como este Madrid, pode pois, que un empate pois, sexa o que pase. Aínda que a mí, por exemplo, unha victoria, pois, evidentemente, encantaríame, non? Non somente por ese rebufo para arriba, senón por tamén pois, axudar a que o Madrid quede en branco este ano, que tamén estaría moi ben. Para darlles unha lección, non? De que non todo é xa pensar que van gañar todo sempre, se non gañan sempre son como o crío pequeno que colle unha pataleta, non? Que é unha das cousas peores que pode ter o... Ese es Vinicius. Sí, por exemplo. Personificado na imaxe de Vinicius. Voltará a pensar ese Starfelt neste partido? Porque podría ser importante ver se o sueco volta a reforzar a defensa. Depende de como estea. Porque tamén, claro, un Starfelt o 60% o mellor non é unha idea. En un partido de exigencia, dos partidos no Bernabéu, hai moita exigencia para ter xente atrás o 100%. Antón, pon que dixo en absoluto aí un momento, por favor. Sí, aquí está. Hai un comentario en absoluto dirixido a Antonio. Recemos tú e yo un Padre Nuestro. A bo lugar vai en absoluto para que Antonio rece un Padre Nuestro que eu penso que dende que era pequeno non o fai. Pero se le invitan a mariscada, igual accede. Pero se le invitan a mariscada non sei. Bueno, el mercado acepto, el Padre Nuestro no. Claro, solo lo bueno. El sacrificio no lo aceptas. Así tamén é, así tamén é. Claro. Pero mira, Fernando, si soubese que o Celta lle podía dar la letra del Padre Nuestro esta noche, Antonio. Un pau ao Madrid, son capaz de ir a 3 misas seguidas, tío. Bueno. Solo porque o Celta isto queda grabado. Madrid, isto queda grabado, Antonio. De verdad, Marta, que vou a Madrid e vou a Almudena contigo, concho. Pero vamos a Santiago de Vigo. Sí, eu non. Bueno, ti ves Modificar a canción de Tangana. Vou contigo. Pero ahora creo. Ahora creo. Vou contigo. Bueno, voltando ao partido, deixemos o noso señor que estará onde estea, pero non é este tipo de programa. Por cierto, un minuto de silencio por el Papa. Lo viste, bueno, ¿no? Hombre, un minuto. Es ben 20 segundos, ¿no? Porque 20 segundos, sí, claro. Además é que agora os minutos de silencio nos campos de fútbol non duran un minuto nunca, non? Outra vergoña. E mira que os minutos de silencio en Balaídos son... outra vergoña da directiva. Hai un minuto de silencio e en vez de poñer no marcador a fotografía do xogador ou da persoa que por aquel chegar do minuto, como fan en todos os campos de España, esta nosa directiva pasa absolutamente de todo. Se Herminio, gran lateral da época que eu ia por Audía, se Herminio ou se el Papa Francisco. O sea, é moi lamentable. Oh, mira, este es el libro. Pois sí, o que dicía é que os minutos de silencio agora duran pouco, mesmo cando os minutos de silencio en Balaídos son realmente fermosos, porque só a negra sombra Outro día pasou algo estrano, quero dicir, comezou o minuto de silencio, houve moita xente en algunha bancada que non o respectou, entón, dende arriba se cortou a música, non se sabe ou non, entón o árbitro asubiu e foron, claro, 20 segundos, non? Foi unha cousa un pouco... Ter o minuto, pero sen telo e sen ver o que pasou, non? Foi unha cousa un pouco rara, un pouco estrana para
Bueno, voltando ao partido do Bernabéu, non xa que agardades, senón que é o que pode facer o Celta para sacar algo positivo dese encontro, mesmo ese empate que di Antonio. Que tería que facer o Celta para que voltase a Vigo con un puntiño, ou xa non digamos 3, claro. Defender ben. Claro, é o primeiro. Mejor, Seguindo defender co tema religioso, rezar un pouquiño para que os elementos externos non afecten. Claro, que perdan o sábado, van a estar deprimidos, van chegar deprimidos a semana que ven. É importante, É importante que perdan, por suposto. No, é importante como xoquen, o que pasa o sábado, sí que é importante. Estaría ben que chegase a prórroga, non? Ese partido para que estea... Claro, non, sí, claro, que se desgasten todo o que poidan. No, bueno, teñen Pero que perdan. Teñen unha semana hasta despois. É certo, porque o Madrid xoga o sábado e despois o vindeiro partido pois ainda teñen unha semana completa. Pero que chaves pode haber nese partido, ademais da defensa, como di Xus? Dicirvos que o Atlético de Madrid vai gañando 1-0 ao Rayo Vallecano. Aproveitar as ocasións que teña o Celta. O sea, tes que meter todas as que teñas. Si eu penso que un partido para non cometer erros e para intentar, pois, bueno, como un pouco vos pasou en Barcelona, non? Facer as túas cousas ben, pero facelas todas. Non podemos xogar co Madrid como pasa sempre, de intentar de ter 3 ocasións ou 4 nos primeiros 20 minutos e non meter ninguna. Sí, claro, pero está Courtois en la portería. Totalmente. Pero claro. Tamén, bueno, tamén se lle pode meter goles. É dicir, tampouco é unha cosa de... Non, a defensa do Madrid non é ninguna maravilla. Claro, pero está el portero que haya se salvado. Xa, iso sí. Eso creo que a chave non encaixar, porque eu estou convencida Sí. que marcaremos, pero non encaixar é a parte complicada. Non encaixar cedo. Claro, non encaixar cedo é unha das cousas, e segundo, tamén eu penso que nun partido deste estilo o difícil vai ser precisamente que o equipo entre enchufado dende o comezo e que non se sorprenda o Celta nos primeiros, non sei, 30 minutos do partido, porque que ademais eu teño que dicirvos que desde un punto de vista emocional, despois de ver o que o Celta fixo contra o Barça, teño moitas máis esperanzas de sacar algo positivo do Bernabéu. Xa sei que o Barça e o Madrid non son a mesma cousa, pero a min gustoume moito como xogou o Celta contra o Barça, e se lle xoga así o Madrid, hai que xogar o partido, porque a min gustoume moito o Celta de Montjuïc, e, bueno, este partido é complexo, e, bueno, perder contra o Madrid, pois, claro, despois quedan 4 partidos máis nos que hai que dar a talla, non? E nos que hai que tratar de sumar puntos para poder chegar a Europa. A vantaxe, ¿no? Que ainda temos 12 puntos despois. Non é un partido para relaxarse, pero é un partido para xogar pues, con intentar facer o mellor que poidas sen ter esa presión de que precisas os puntos para unha salvación ou para calquera cousa, ¿no? Ainda que podes un pouco, ¿no? Poucas veces podemos xogar o partido de volta con o Real Madrid nas alturas nas que estamos tan relaxados como estamos agora, para poder concentrar no xogo, ¿no? Que penso que é unha cousa que xoga... Sí. De todos os xeitos, sí é certo que este partido o Celta pode achegarse a Madrid pois coa tranquilidade de saber que ten xa 46 puntos e que as cousas, o traballo está feito, non? Sacar un punto de Madrid, xa non digamos os 3, sería pois un agasallo extra e unha boa inxección de moral para eses últimos partidos que van ser os realmente importantes para ver se o Celta se clasifica para... Y ya vemos que o Valencia gañó en Madrid, Sí. Y le ganó muy bien, Le ganó muy bien. Jugó muy buen partido el Valencia, lo vi yo. Muy buen partido. Y acabó muy bien. El último gol es un muy buen gol. O sea que es un buen ejemplo, la verdad. Sí, o último gol, cando ese foi o día do partido que eu fun a sede a ver ese partido do Celta, non me acordo cal partido, era un partido fora que se xogaba. Contra el Mallorca, puede ser. Exactamente, fomos verlo a sede e xusto estaban dando o final do partido de Valencia-Madrid coa música posta e vimos todos o
o gol de cabeza no último Sí, minuto. sí, sí. Toda Muy buen a sala gol. celebrou ese gol como se fora un gol do Celta. Contragolpe de libro, muy bueno, sí. Bueno, pois Antonio xa deu o seu resultado. Animo a todos os seguidores no chat a que deixen a súa porra na parte de abaixo nos comentarios. Bueno, Antonio dixo un 1, pero non dixo que marcaba. Que marcaba? Pois... Polo Celta, claro, polo Madrid non nos importa. Rudiger en propia meta. Así duele más, así duele más. Bueno, Rudiger está haciendo cosas raras, dicen, últimamente. Sí, por eso digo. Sí. No, o gol do Celta vai no marcar... Bueno, a ver si xoga, porque claro, eso é outra historia. Pero bueno, vai no marcar Alfon. Alfon, moi ben. Alfon. Vamos a poñer a Alfon. Por certo que había moita xente que falaba de diferentes xogadores, Joel, Alfon, etc. Moitos xogadores deste partido fronte ao Villarreal poderían destacarse, ¿no? Alfon non. Alfon non especialmente, pero bueno. A expulsión, eso sí. Pero xeralmente falamos dos tres que máis nos gustaron. Jorge, por exemplo, cal é o teu resultado pro partido fronte ao Madrid? Pois, bueno, ainda o que dixen antes de que un empate estaría ben, pois eu non quero dar unha porra de empate. Eu penso que podemos dar esa sorpresa nos últimos minutos e un pouco pois, contornado o partido. Non vou ser tan optimista como noutras veces, aínda que na porra xa lle dixen Antón, a porra que fixen o comezo do Barça puxen 3-3 e aí está. Case. Que pena de penalti. Casi acerto, pero bueno. Eu penso que pode ser un 2, un bo resultado. Un bo resultado. Un 2. Un 2, sí. E os goles poden ser, penso que se Borja continúa, penso que pode marcar, está na racha de continuar con ese acerto. En o Bernabéu creo que vai estar especialmente motivado para facer un bo traballo. E logo outro gol pues, pode perfectamente vir de Fer López, por exemplo. Fer López de Borja, un 2 di Jorge, e como somos 6 nesta ocasión, podemos repetir resultado, non hai por qué, pero podemos repetir resultados se queredes. Marta, por exemplo. 2-3. 2-3. Emoción. Moitos goles. Por suposto. Moitos goles. Os goles, vamos ver, 2 de Borja, un de Moriba. Veña, que ten que marcar. E un gol de Moriba que sí, que ten ganas de marcar. 2-3 como teñen que ser os 2-3, empezando perdendo 2-0 e remontando en plan espectacular. Me vale, firmo. Onde temos que firmar? No, firmo non. Ese é o xeito máis espectacular, o mellor de todo. Claro, por iso. Eu que quero que Antonio veña, teñamos que ir a Almudena. Isto que di Vicente Javier, si gana el Celta hoy desde Huelva, amigo de rodillas, isto é o que dixo ese presidente vitivinícola do Celta, ¿no? Que dicía que se gañábamos a Champions e a Santiago en xeonllos. Bueno, pues isto é un pouco máis sinxelo que gañar a Champions, así que bueno. Moi ben. Susi. Pois eu vou dicir un 3. Un 3. Estamos que lo tiramos. Ya voy a bajar yo luego el tono, ya verás, no te preocupes. Un 3, goles de Borja, de Marcos Alonso, o terceiro de que? Non sei quen vai xogar, que Borja, Marcos Alonso, Isto non sabe ninguén. imos dicir Carreira. Abdelawi, hombre, Abdelawi. Alonso ten que ter un gol de cabeza espectacular que aínda non meteu un testarazo Sí. Un testarazo, sí, efectivamente, eso estaría ben. Bueno, Fernando, a ver. Pues voy a hacer el resultado espejo de Marta. 3-2 para el Real Madrid. Oh. Fer, de verdad. Fernando, qué cago, qué fastidiado. De verdad, para un día que íbamos a decir todos los resultados. Para un día que Antonio pensa que non perdemos fora da casa. Es que estoy bien posicionado en la clasificación esta y me gusta ganar. Entonces quiero seguir. Pero que sumando. marca entón o Celta? Borja y Alfon. Borja y Alfon, moi ben. Borja, pero va a ser la típica derrota al final, como siempre. O sea, ¡ay, calla! es que me estoy imaginando al Qué cuarto árbitro. sádico.
me estoy imaginando al cuarto árbitro con el tiempo de descuento levantando el cartelón, 14 minutos, ¿sabes? En plan, el Sevilla tiene que marcar, ¿sabes? 14 minutos en un gol, así, porque Qué sin sádico, gol. Claro. Fer, qué Sí, sádico. sí. Bueno, sádico, tengo callo. Sádico, nada. Bueno, entonces, pero isto sería un 0-2 do Celta e despois 3-2 como Hombre, a ver, o Barça, ¿o qué? me estás No, pidiendo tanto ya. no, por favor. No, Me por estás favor. pidiendo mucho. Yo creo que va a ser un 1-2, vamos a estar 1-2, nos empatan y nos Ay, meten por el primero. favor, Bueno, qué horror. Dios mío, que Fernando, Dios. Ya xa non durmo esta noite. Había alguén por aí que dicía deixar a portería cero estaría ben. Home, estaría ben porque Estaría moi ben. Iso Claro, sí que é porque imposible. iso significa que o Celta a lo menos saca un punto, ¿no? Pero, A ver, este resultado también lo pongo para no repetir con nadie. No me gusta ir de la mano de nadie en un resultado. no, eu vou dicir, atención, e non vai ser, pero é unha cuestión así, vou dicir 0-1. 0-1. Wow. O Madrid non vai marcar porque, bueno, pues porque non vai marcar, porque Guaita vai facer un partidón, vai parar un par de penaltis, porque claro, seguramente Ojalá. pitarán algún penalti, entón, pues, Ojalá acertéis, te lo juro. Ojalá acertéis. e o gol vai ser gol de Fer López. Fer López. No minuto 1. No, Para no, aguantar 114 minutos. Ya, tal cual. No Real minuto. Madrid. Aí, Marta, aí. Se marca no minuto 1, sí que non gañamos. Pero un gol aí na parte final do partido, 0-0, tal, e final, bum, un gol de Fer López aí na parte final, e aunque poñan 20 minutos, pois o Celta Eu gaña firmo 0-1 tamén, por ese. este partido. Bueno, pois con iso preguntaba alguén se Marta aí a ir ao Bernabéu, a resposta é non, porque as entradas están carísimas para este partido. As entradas da grada do Bernabéu. visitante que 75 euros. tampouco sei se me tocarían porque se eu entraría no sorteo porque non teño antigüedade suficiente. 75 euros. Tela. Eu non é só para min, ia comprar 3. Claro. Ya, bueno, ninguna, pero 3. Estamos pensando en Getafe No, ya, ¿verdad, Marta? Estamos pensando en Pestafe, sí. Pestafe. Claro, Sí. preguntaba xa hai un tempo Martín, porque el quería tamén apuntarse se ías, pero xa el viu que non era posible polo... Claro, eu quería falar con él, pero cando vin outro día os precios, como nos dixo Fer, dixen, bueno, xa nin de broma, porque penso, opto por comprar outra grada, pero es que vai ser o mesmo ou máis caro, entón Claro. é que non No, é compensa. prohibitivo. Se Antonio me asegurase que ia ser un 2-3, igual non pensaba, pero se non teña seguro. Non que diña aquí da misa, entón. Claro. Cuidado, Antonio, que está grabado isto. Prácticamente o programa está a chegarse ás 2 horas, así que imos rematar. Era un Bar Express, ¿no, Antón? Era Bar Express. Era Bar Express porque son dous Sí. programas dunha mesma semana, que iso xeralmente non ocorre. Pero bueno, Jorge, moitas grazas por voltar ao bar. Bueno, volta sempre que o desexes as túas clases cho permitan. Gracias a vos, eu creo que sí, que agora xa non teño clase polas tardes e penso que ata o remate da tempada que podemos pasar por aquí con regularidade. E a ver se podemos celebrar con Jorge e tamén con Susi. Susi, grazas por estar aí unha semana máis. Grazas a vos. Bueno, estaremos aquí sempre que a vida o permita. Bueno, esperemos celebrando a próxima semana a victoria, os 3 puntiños no Bernabéu. Bueno, iso sería magnífico, Marta, que ademais co teu coa túa vida familiar, con 2 nenos, sempre é un placer que teñas un pequeno oco por aí para adicarnos aquí no Bar Celeste. Nada, moitas gracias a vos por invitarme, como sempre. Nada, a pensar no Bernabéu e por que non a gañar. Por suposto, que seguro que ia dicir Susi, non sei, pero o sábado partido importante das Celtas contra o Olímpico de León. O domingo, non? Domingo ás 12 na Madroa. Bueno, os dous partidos, o que xoga o Sárdoma tamén xoga contra o Friol, pero xoga fora da casa. Son partidos importantes para os dous, pero sobre todo das Celtas, porque xogamos contra rival directo. Si ganamos, creo que subimos. Creo que non sei como está o golaveraje. Hombre, yo lo leí ayer. Esto. Porque o partido de ida gañou o Celta, non? Llevo aquí apuntado. Sí, porque gañamos o de ida, é certo. Sí, que si gañamos, claro. Sí, poñémonos por enriba delas, o sea que estaríamos en postos de ascenso. No, en postos no, ascendidas. Ascendidas directamente. Sí.
Claro, Bueno, pues tenemos eso, que moitas puestos gracias. de ascenso directo. Así que bueno, habrá que ir a Madroa o domingo. Antonio, supoño que como di por aí Jairo, non verás o partido do Madrid, non? No. Evidentemente no. E se a cousa se pon moi fea, non verei nin a reportaxe final, porque cando xoga o Celta con Madrid ou cualquier equipo con Madrid é insoportable ver a televisión. Sí. A televisión está en mans do Madrid fundamentalmente, pois o Barcelona, pero o Madrid fundamentalmente. Es decir, aquí todo o que se fala, ven todo o que se fala, o que se escribe, tanto política como deportivamente, todo é o que pasa en Madrid ou dende Madrid. Eu, a verdade, non estou disposto a soportar. Fíjate, Antonio, desde la información del tiempo, se da muchas veces en las todo nacionales, se dice, hace mal tiempo, si hace mal tiempo en Madrid, y los demás, entón, las demás regiones van a agochar cousas, van dicir estupideces, non o quero ver. Mira, quería dicir simplemente que cando vin unha das reportaxes do Barcelona Celta, a xogada de de Pablo Durán non saiu. Non saiu, é verdade. E No, outra xogada tamén que tampouco saiu. O sea, que o partido foi todo tranquilidade e unha gran remontada e tal era o Barça. Imaginade o Madrid, imaginade o Madrid, o que significa iso con toda a repercusión que ten toda España, os periódicos, as marcas e toda esa porquería que hai alrededor. Non me gusta nada, absolutamente nada. Dicirvos que o Rayo Vallecano está palmando 1-0 co Atlético de Madrid, que o Leganés e o Girona empataron a un gol, e que o Osasuna... que o Leganés estaba con 10 do primeiro tempo. E perdeu 0, e estaba palmando 0-1. E o Osasuna gañou 1-0 Sevilla. Hostal Sevilla, se está metiendo el lío, Sevilla, y viene aquí en breve. Claro, creo que sí. El Sevilla, pero tamén o Girona. El Girona está a 2 puntos, a 3 puntos do descenso. Por iso, independentemente do que ocurra en Madrid, o partido fronte ao Sevilla a ser moi importante. Grazas, Antonio, por pasarte, aunque non tiveses hoxe Teijeireta, pois sí que tocamos algúns temas interesantes. Sí, bueno, al final sí que la tuvo, Sí, una improvisación con relación a la magnífica actuación de Claudio Giraldez en ese partido. Nada, un placer. Encántame, ademais, sempre o digo, que estean Susi e Marta, encántame porque lle dan outro toque diferente. Encántame tamén que estea Jorge, un tipo moi sensato e tal e cual, co que estou de acordo moitísimas veces. E, bueno, sobrelevar que estea Cer, pero bueno, eso xa forma parte. Oye, que viste que antes un oyente dijo que tú y yo estábamos cada vez más en sintonía. Ya no me gusta. Eso es cierto. No. Sí, un placer, de verdade, Antón, un biquiño para todos vos, porque sodes maravillosos. Fernando, cando superemos as 2 horas de emisión en directo, grazas, como sempre, por estar aí. Lembra onde escoitamos e vemos o Bar Celeste? Me estás dejando para el descuento. Nada, un placer, como siempre, estar aquí. 15 minutos de descuento. 15, sí. Con tanta gente, un placer como siempre. Y bueno, nos pueden seguir como siempre en Spotify, YouTube, iVoox y en Google, que busquen. Antonio, non dixo Vox, dixo iVoox. iVoox, claro. iVoox con 2 O's. Hai que pronunciarlo ben, Claro, sí. Hai que facer unha pausa. Sí, claro. Y trabajo en Bosch, no en Vox. Es diferente también, ¿ves? Tamén. Claro. Pero non o ves. Con B de Barcelona. Bueno, yo por no comprar xa non recomendo Dicionarios Vox. No, os dicionarios Vox son os mellores, Antonio. Eu utilicei o de grego e de latín, que era o mesmo que tiñas ti. Eu tamén, Antón. Oxalá Vox só fose un diccionario. Exactamente. Sería a mellor noticia. Sí. Han devaluado a calidade e todo o que significado os diccionarios de Vox. Pero fixademos que eu utilicei exactamente o mesmo diccionario, é dicir, o mesmo diccionario físico de latín e de grego que tiña Antonio cando ele estudiaba latín e grego. Eu utilicei o mesmo. E, bueno, funcionou porque, claro, o latín e o grego non cambian, efectivamente. Son clásicas. Como tampouco cambia o Middle English. Bueno, rematamos con ese berro celeste. Eu deixo o balón botando, todos vos aí a berrar
a berrar para axudar a este Celta e tamén as Celtas para ese partido importante da vindeira desta semana, o Celta a seguinte. Voltaremos dentro de máis ou menos semana e media con un novo Bar Celeste. Grazas a todos os que estiveron no chat. Se estades a ver isto en diferido, pois deixade comentarios pola parte de abaixo do vídeo e seguimos en contacto aquí no Bar Celeste. Agora, o berro, coma sempre, o de sempre. ¡Hala! ¡Celta!